Estamos entonces, que xa son e media. Boa tarde a todas e a todos e benvidos ao pleno ordinario número 10 do 31 de xullo de 2025. Vamos a dar comezo a cumplimentación da orde do día, co primeiro punto da parte dispositiva, que é a aprobación da acta anterior, número 9 do pleno ordinario do 26 de xuño de 2025. Aquí hai que facer... Un momentiño, por favor. Aquí hai que facer unha corrección, que é que non aparece o nome do concelleiro do Partido Popular, Juan, e sí que estaba, entón hai que incluir ao concelleiro Martínez, Juan Manuel Martínez. Aparte deso, había algunha outra apreciación que se comentara, que no debate da señora Romaní, como era, no debate da FEM, bueno, da declaración da FEM, sí, bueno, na declaración primeiro estaban recollido o meu apelido, con Martínez Mané e Martínez Romaní, faise referencia a lectura dunha declaración da CEGAM, cando é o manifesto da campaña de liberdade e sentido da Deputación da Coruña, que estamos a dirigir como concello. É puntualizar, porque non existe o manifesto da CEGAM. Ben, recollidas esas dúas puntualizacións, señora Monteagudo. Digo, quería plantear unha cuestión de orden, porque entendo que deberíamos tratar en primeiro lugar os puntos que quedaron sin tratar no último pleno. Bueno, están recollidos como segundo e terceiro, e eu entendo que a proposta... No, como terceiro e cuarto. Sí, certo, perdón, como terceiro e cuarto. Pero bueno, señora secretaria. Pero o correcto sería continuar ca orde do día anterior. Se lles parece, continuamos co orde do día anterior, non hai problema, e se non, pois... se non poñen inconvinte, como xa comezamos co punto da acta, e como non só elevar moito tempo, podemos deixar listo o punto da aprobación da acta, e logo pasamos ao terceiro e cuarto. Señora alcaldesa, nós queremos disculpar ao noso compañeiro que por motivos persoais non pudo vir ao pleno hoxe. Entón, se lles parece ben, debatimos a acta, que non só é ter moito problema, e pasamos aos puntos terceiro e cuarto e deixamos o segundo para despois. Algunha oposición a esa modificación? Señor Lago Álvarez. Simplemente decir que deste viaxe, afortunadamente, a ata recolle as intervencións dos diferentes portavoces e concelleiros. En consecuencia, vou votar a favor da aprobación da acta. Bueno, pois, entón, alguén quer engadir algo máis sobre a acta, Partido Popular? Non. Bueno, eu só puntualizar que a videoacta tamén recolle as declaracións de todos os concelleiros palabra por palabra, pero bueno, chegouse ao acordo de sintetizar as intervencións de cada un. Pasamos entón a votar. Votos a favor da acta. Pois queda aprobada por unanimidade dos membros presentes. Ben, entón, continuando coa orde do día do anterior pleno e os dous puntos que quedaran sen votar, pasamos ao que está marcado como punto número 3, da orde do día, que é a proposta para a solicitude dunha subvención a Augas de Galicia para o financiamento do proxecto saneamento a baño na AC 550 de Boavista Laxeiras. Ben, xa se explicou no anterior pleno, vou facer unha breve síntese do que é o proxecto para quen non o escoitase, pero bueno, aquí trátase de solicitarlle a Augas de Galicia a concesión dunha axuda, non lle chamemos subvención, non vai a ser que logo sexa convenio, é
discusións dunha axuda para levar a cabo este proxecto. É un proxecto económicamente moi custoso, que o Concello non ten capacidade para asumir coa premura que se necesitaría, e que sí que ten moita urxencia, posto que agora mesmo xa está, agora mesmo e dende fai varios anos, xa dá problemas serios nun dos tramos, porque, bueno, o sistema que hai é moi vello, atasca cada pouco tempo, pola enorme sedimentación que ten, que atasca os tubos rompen, fenden, temos problemas en algún tramo da autoestrada por culpa de que estes tubos están vellos e xa fenderon e cedeu a estrada. Temos problemas coas aceras que polo mesmo motivo o fundir todo o sistema de saneamento funde tamén o que é a acera. Poderíamos falar de 3 tramos que precisan distinta actuación, pero que quedan contemplados na mesma maneira, que sería o primeiro, que chega máis ou menos dende o colexio Ramón de Artaza ata o que hoxe ven sendo a Sala Nasmo, que é onde peor está. Logo temos o tramo que vai dende a Sala Nasmo ata a curva de Boavista, onde non está tan mal, pero sí que non conta con separativas e ten moitas necesidades de actuación, e dende a curva de Boavista ata o final de Las Xeiras directamente non hai rede de sumidoiro todo o largo da autoestrada 550. Con esta actuación separaríanse pluviais de fecais, o que alixeira moito a carga que recibe a estación de bombeo de Valdexería, que é unha das que máis problemas soe dar por este motivo. Alixeiraríase moito, ademais do aforro eléctrico que supón o non ter que bombear tan a miúdo, sobre todo nas épocas de choiva, e o aforro económico que suporía o reducir o caudal que entra nas depuradoras de auga, posto que o ter as depuradoras xestionadas por Augas de Galicia pagamos en función do volume que entra, sexa de auga fecal ou sexa de auga pluvial. Págase directamente en función do volume que entra na depuradora. E, bueno, pois o noso Concello, moi o noso pesar, non conta con separativas en toda a rede de saneamento. A maior parte delas ainda teñen unha única rede unitaria. Ben, o certo é que non sabemos moi ben o porqué, pero parece que Augas de Galicia non se acorda de Muros cando é deste tipo de convenios, e nos creemos que 13 bocas a pedir fan máis ruído que unha. Por eso decidimos traer esta petición ao pleno. Si ben xa se fixo solicitude formal ante Augas de Galicia, nós xa nos reunimos tamén co director de Augas de Galicia, deronnos o seu compromiso, pero ainda non temos resposta. Entón creemos que é unha forma de facer forza e de demostrar que cando nos unimos podemos exercer máis forzas ante distintas institucións. En este caso, creo que todos coincidiremos en que é unha actuación necesaria. Hai outras moitas tamén necesarias, evidentemente, pero esta pola cantidade económica que supón, resultanos inalcanzable para os fondos cos que contamos no Concello. Así como exposición, creo que, como primeira parte da exposición, creo que quedou bastante claro, que xa debatimos tamén no anterior pleno. Turnos de palabra, Partido Popular. Bueno, a nós máis ben o que nos parece é que vostede está recorrendo o pleno para tapar a súa absoluta falta de xestión, porque se realmente as súas declaracións foran sinceras, non haría un ano que teña presentada esta solicitude en Augas e o traerían aquel momento, non agora. Vale, 10 ou 12, 11 meses despois.
En este pleno, xa o dixemos creo que no pleno anterior, se fixo unha declaración unánime de obras que considerábamos prioritarias en saneamento, no seu momento, vale? Non era, estaba esta incluída, e se vostede mesma está recoñecendo que a obra se podería afrontar en 3 tramos, bueno, pois faga usted o posible para que se vaya facendo a tramos como se fixeron moitas outras e como se está facendo en casi todos os lados. É moi complicado que unha obra desta envergadura se afronte toda dando continuidade dunha vez, vale? Nós sabemos de sobra que é imposible chegar a todo o que se precisa en saneamento, sabemos que é imprescindible a colaboración de todos, pero tamén sabemos que ten vostede bastante cara, porque se quixera facer e contar esa colaboración e tiveras interés en que todo fora unha cousa unánime, pois no seu momento diría, mire, vou ir a Augas, se queren vostedes acompañarme, pois podemos ir todos xuntos para presionar para que nos fagan caso. Non, como vostede non se preocupa, nin se entera, nin fai ninguna xestión ao respecto, pois agora dicir, bueno, es que nos van a escuchar máis se falamos todos a vez, vale? Bueno, xa llo dixemos tamén no pleno anterior, quero recordar que, bueno, o seu compromiso está moi lonxe de verse, sobre todo, no que son as obras de saneamento. De momento nada máis, moitas gracias. Ben, Partido Socialista? Bueno, nós non temos máis que apoiar esta obra e calquera outra que se propoña. Estamos de acordo que esta é unha obra moi necesaria, que hai outras que tamén son moi necesarias, pero, bueno, unha obra de saneamento sempre é interesante e importante. Ben. Señor Lago Álvarez? Sí, pola miña parte, vamos, a obra, pois, por suposto que sí, que é necesaria. A mí me preocupa é a aplicación do decreto este 59/2013, polo que se desarrolla a Lei 9 de Aguas de Galicia, materia de execución e explotación, e os costes que poda ter para o Concello, pois todo isto, se se teñen evaluados ou non. Costes de todo tipo que Aguas de Galicia, que, bueno, sea como sea, a través do dichoso canon de saneamento, pois vai acabar, se é capaz de facer, de subvencionar esta obra, pois vai acabar regalando. É o que me preocupa. Do resto, obra necesaria, obra que hai que ir para adiante para ela e solicitarlla, por suposto, en este caso, este decreto abre esa posibilidad, abre, pero hai un previo que é que ten que ser autorizado polo Consello da Xunta de Galicia. Pero, ben, trámites se farán e chegaremos hasta onde nos deixen chegar. Gracias, Presidenta. Ben, bueno, pois vou comezar por contestarlle ao señor Lago Álvarez, que fixo unha puntualización totalmente lóxica a hora de preguntar cales poden ser estes custos. A realidade é que o separar todas as augas pluviais ao longo do tramo, o que influiría sería o tramo de Laxeiras a Valdexería, que, bueno, é un tramo longo. O separar todas as augas pluviais desa zona elimínase moito máis do caudal que entra ao ampliar o resto de Laxeiras, non? O caudal que se elimina de pluviais o facer aí augas separativas é maior que o que entraría no resto do tramo. Entón, ao final, o volume total de caudal que entraría na depuradora disminuiría en comparación co que está entrando agora. O disminuir o caudal, pois tamén disminúen os custos que logo nos xiraría Augas de Galicia. Estaríamos disminuindo o caudal de entrada e, polo tanto, o que se lle chama comúnmente o canon a choiva. Pero, bueno, ao Partido Popular, pois mira, xa non hai moito que responderlle. Vostede chega con intención de facer guerra ata cando queremos pedir algo bo para o noso Concello, algo necesario para o noso Concello. A vostede tamén lle parece mal que vayamos a pedir obras. Queren quitar calcar defecto de onde se poida. E mire, hai formas moito máis responsables de facer política que chamarlle a alguén, como dixo, ineficiente para a xestión, algo así dixo, non me acordo exactamente como dixo. Ni siquiera escoita como pode contestar.
hai quen di, bueno, voume cortar, que logo quitan certos comentarios. Cara teño, porque nesto da política hai que ter cara, porque hai veces que hai que ir pedir a quen sabes que non ten intención de darche, pero temos que botarlle cara a ir pedir, sexan dos nosos ou sexan dos outros. E hai que ter cara para todo, para isto tamén. A pena é cando quen está aquí sentado, donde hoxe estou eu, e vostede estivo antes, só ten cara para contestarlle á oposición e faltalle cara para ir a pedir aos seus compañeiros. Eu direille que naquelas institucións nas que hai gobernos que nos xeran simpatía é a primeira porta que pecamos. Porque, bueno, sabemos que nos van a recibir o mellor con máis agarimo. E naquelas nas que non xeramos tanta simpatía tamén imos a petar, porque o pedimos en todos lados, ou, se solo nos dan dun lado, pues, menos traemos para casa. Sabemos que se vai traer pouco, pois probablemente se traia pouco. A realidade é que vostedes, mentre estiveron aquí no goberno, e tendo o goberno amigo na xunta, ou non pediron, ou non lles quixeron dar, ou non contestaron os requerimentos, que tamén pasa. Cando naquela petición que vostedes fixeron a Augas de Galicia se lles enviou un requerimento pidíndolles que subsanaran uns erros daquel proxecto que vostedes presentaron a Augas de Galicia e non lle contestaron. E nos chegamos, a verdade é que, bueno, pues foron así as cousas, nun requerimento destes de Augas de Galicia por unha verteduría, nos dixemos, mira, que hai un proxecto feito, e pedírsevos financiamento. E cando nos contestan de Augas de Galicia que se enviou un requerimento que nunca se lle contestou, pois incluso sentimos vergoña allea, porque quen estaba aquí non contestara cando parece ser que o mellor había intención de dar. Entón, se quere falar vostede de incapacidade de xestión, primeiro mírese a umbigo, vale? Segundo turno de palabra, Partido Popular. Traslada vostede o seu sectarismo aos demais e non fai ben, señora Lago, non fai ben, porque os demais non practicamos ese sectarismo. Nos vamos a votar a favor desta solicitude, vale? Pasa que vostede, como non lle cabe na cabeza que se poda facer estas cousas, pois claro, dá por suposto que non, porque eso, o seu sectarismo lle impide. Mire, dígame unha cousa, xa que vostede chama as portas aos seus amigos, como di, por que non lle contestaron na Diputación a esa solicitude para os parques que tanta prisa tiña vostede en Esteiro, que nos fixo facer comisións informativas, plenos extraordinarios, porque iban a semana que ve, a seguinte, e aínda non sabemos nada deso. Son os seus amigos, como di vostede. Rematou? Sí, moitas gracias. Partido Socialista. Bueno, nos, dice que, por suposto, imos a votar a favor esta hora. Señor Lago Álvarez. Pouco máis que engadir, eu vou votar a favor da proposta e da solicitude. Sectarismo. Que guai queda, Queda super ben. Solo lle faltou no discurso comunistas proetarras. Como? Son as cousas que só é utilizar o vosso partido, verdad? Sectarismo, comunistas e demás. E Franco, queda e Franco genial. tamén lo podemos sacar. Señora Monteagudo, por favor. Non está no seu turno de palabra. Eu non sei por que vostede dice non contestaron, se precisamente chegou unha contestación a esa petición na que nos piden que se subsanen un par de cousas do proxecto e se está traballando nesa subsanación. Non sei de maio. Señora Monteagudo, volvolle dicir que non está no seu turno de palabra, fago a favor de non interromper porque senón vou ter que chamar a orde, vale? Ben, di vostede que non contestaron, pois verá, vostede xa non ten acceso ao rexistro do Concello. O que pasa, si contestaron, si falamos xa coa Deputación para que se corrixisen, nada, dou un par de detalles que había que correxir do proxecto. Pero mire, non nos contestaron por ser amigos ou non amigos, contestaronnos porque os funcionarios da Diputación, cando viron o proxecto e cando viron a solicitud, dixeron, isto hai no que correxir, e mandaron un requerimento para que se correxise. É o que ten cando a xente traballa.
Neste caso, pois, foi así, detectaron os erros, comunicáronolo e estáse traballando na corrección destes erros. Non hai ningún motivo. E dio vostede, así como que non lle contestaron, pois sí que contestaron. Do que non contestaron, é verdad, foi da petición que xa se lle fixo a Augas de Galicia, que non foi fai un ano, non... A ver, non me lembro exactamente de cando foi, pero o tempo non pasa tan rápido. Pode ser que fose por marzo, máis ou menos, cando fomos a... cando tivamos a reunión con Augas de Galicia. Máis ou menos diríalle que... Non, porque foi a alcaldía coa concelleira de obras. Non fomos. Foi a señora alcaldesa coa señora concelleira de obras. Moi exhaustivo. Señora Monteagudo, por favor, garda as formas. Entón, que quere que lle diga? Da Deputación contestaron bastante axiña, por certo. De Augas de Galicia, a nosa ainda non nos contestaron. Das súas dúas, contestaran unha e non lles contestaron vostedes. Cousas que pasan, que lle imos facer. Bueno, se non hai non, xa van os 2 turnos de palabra. Entón, pasamos a votar. Votos a favor da proposta. Pois queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Ben, pasamos agora o que está marcado aquí como punto cuarto, que é a resolución das alegacións á aprobación definitiva do Regulamento Orgánico Municipal do Concello de Muros. No tempo de exposición destas alegacións, deste Regulamento Orgánico, presentouse un escrito de alegacións que vou a pasar a ler. Leo directamente as alegacións que se presentan. Primeira, o regulamento que se aprobou en pleno ten unha exposición de motivos que só ven sendo unha xustificación normativa que se fundamenta no seguinte. O regulamento orgánico é froito da combinación das dúas manifestacións do poder de innovar o ordenamento xurídico e da potestade de autoorganización. Potestade de autoorganización sí, pero do poder de innovar o ordenamento xurídico é que non. O Pleno da Corporación non ten competencia algunha para innovar o ordenamento xurídico. Esa competencia corresponde aos poderes legislativos, non é propia desta corporación. Segunda, tramitación sen participación cidadá efectiva. Aínda que o artigo 133 da Lei 39/2015 non obriga a consulta previa nos regulamentos organizativos, resulta inapropiado que unha norma que afecta ao funcionamento democrático do Pleno non fora sometida a ningún proceso de participación pública, contradicindo os principios de transparencia activa e participación cidadá recollidos na Lei 19/2013 e na legislación galega en materia de administración local, alén da mera exposición pública, tal como recollen normativas como a Lei de Transparencia e do Goberno, o artigo 133 da Lei 39/2015 de procedimento administrativo común das administracións públicas. Terceira, o contido personalizado, presidencialista e restrictivo. O documento que se presenta parece redactado especificamente para esta corporación cun enfoque claramente presidencialista e restrictivo respecto da participación dos membros que non pertencen ao grupo de goberno. Percíbese unha intención de limitar a liberdade de expresión dos concelleiros a través de restriccións aos tempos de intervención, ao número de mocións e pregúntase o control absoluto da palabra pola alcaldía. Cuarta, falta de concreción no réxime de funcionamento dos órganos colexiados. O regulamento non establece con claridade aspectos fundamentais como os prazos de convocatoria das comisións informativas, a frecuencia das sesións ordinarias ou o dereito a incorporar puntos na orde do día, o que pode dificultar o funcionamento transparente e eficaz do Concello. Quinto, discriminación de concelleiros non adscritos. O artigo 7 establece limitacións desproporcionadas aos concelleiros non adscritos, privando de dereitos económicos, materiais e de participación en determinados órganos como a Xunta de Voceiros, o que podería vulnerar o seu dereito constitucional a exercer plenamente as súas funcións representativas. A doutrina do Tribunal Constitucional aboga pola non discriminación entre representantes electos. Sexta, restricción excesiva nas mocións e na iniciativa política. O límite de 3 mocións ordinarias e unha moción de urxencia por grupo e pleno resulta excesivo e pouco xustificado. Limitar a capacidade de presentar mocións implica unha restricción directa da actividade política que debería estar suxeita ás necesidades reais de funcionamento do pleno, sen establecer topes arbitrarios. Sétima, procedimento pouco garantista nas enmendas. As previsións sobre enmendas orais carecen de regulación suficiente, podendo producirse alteracións de contidos en o tempo necesario para unha valoración previa polos demais grupos. A emenda oral debería reservarse para erros materiais ou excepcionais e garantirse un procedimento claro e transparente.
Oitava, participación cidadá limitada. A participación cidadá no pleno queda restringida a un máximo de 2 turnos por sesión cun prazo de solicitud de autorización excesivamente rígido. Isto limita a función do pleno como espazo de representación e de diálogo coa veciñanza, dificultando a intervención cidadá sobre asuntos que lle afectan directamente. Perdón. A maiores non se ten en conta o disposto no artigo 253.4 da Lei 5/1997 do 22 de xullo da Administración Local de Galicia, que determina: terminada la sesión del Pleno, el alcalde podrá establecer un turno de ruegos y preguntas con el público asistente y sobre temas concretos de interés municipal. Corresponde al alcalde ordenar y cerrar este turno. Regulación do uso da palabra e do tempo de intervención. A fixación de tempos para as intervencións, especialmente a limitación ao 50% do tempo para concelleiros non adscritos, carece de xustificación xurídica e atenta contra o principio de igualdade e representatividade dos cargos electos. Ademais, a reserva de dereito ao presidente para modificar os tempos de forma discrecional sen criterios obxectivos podería xerar arbitrariedade. Décima, interpretación unilateral do RON pola alcaldía. O artigo 3 atribúe ao alcalde a interpretación do RON, limitando esta a un informe de secretaría sen mención á posibilidade de recurso ou control plenario. Isto podería dar lugar a interpretación unilaterais e limitar a capacidade de contrapeso institucional. Onceava, funcionamento das comisións informativas. O artigo correspondente establece que a alcaldesa será presidenta nata de todas as comisións ou que podería derivar nunha sobrerepresentación do grupo de goberno se participa tamén outro concelleiro dese grupo. Solicítase aclarar se a cuarta parte exixida para solicitar comisións extraordinarias se refire aos membros da comisión ou da corporación. Ademais, atribúeselle un voto de calidade á presidencia das comisións malia non ter dereito a voto, o cal é xurídicamente incoherente. Doceava, concentración de funcións na alcaldía. Concédese á alcaldía a facultade de interpretar o propio regulamento, que resulta contrario ao principio de control institucional. Esta función debería recaer na Xunta de Voceiros como órgano colexiado, garantindo pluralidade e equilibrio institucional. Por todo exposto, presentadas estas alegacións, o concelleiro que as presenta solicita a estimación destas alegacións e a paralización da tramitación definitiva do Regulamento Orgánico Municipal, a apertura dun novo proceso de elaboración do RON que garanta a participación real da cidadanía dos grupos municipais, a reformulación dos artigos obxecto de reparo atendendo aos principios de transparencia, pluralismo, representatividade e garantía dos dereitos fundamentais e que, de ser o caso, se promova un proceso de consulta cidadá e unha nova exposición pública no texto modificado. Ben, sobre as conseguintes alegacións, pideuse informe de secretaría que vou pasar a falar das distintas alegacións que se presentan, porque sí que houbo algunhas que se tiveron en conta, pois sí que poñían de manifesto erros que era mellor corrixir cando así foron presentadas. Ben, vamos a pasar a ler a parte das alegacións por non facer referencia a todas e cada unha das leis ás que se refire. A continuación, procederás a analizar as concretas infraccións de ordenamento xurídico contidas no escrito de alegacións presentadas en data de 18 de maio de 2025, sendo o parámetro de análise a legalidade correspondendo á valoración última da conveniencia e oportunidade de aceptar ou rexeitar cada unha das alegacións formuladas ao pleno da corporación. Alegación primeira, potestade normativa da entidade local. En canto ás cuestións xurídicas plantexadas na alegación primeira, que para que... Por nós non fai falta que o lea todo. Non, pero sí fai falta. Que a que fai referencia ao poder de innovar o ordenamento xurídico e da potestade de outra organización. En canto ás cuestións xurídicas plantexadas na alegación primeira, procede sinalar o seguinte sobre a potestade normativa municipal referida ao ámbito organizativo. O Concello, exercendo a potestade regulamentaria e da outra organización que outorgan os artigos 4 e 20.3 da Lei 7 de 1985 do 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, o artigo 24.b do texto refundido das disposicións legais vixentes en materia de réxime local aprobado por Real Decreto Legislativo e o artigo 4 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais aprobado por Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro regula a organización e o réxime de funcionamento do Concello. A partir do exposto, procede recordar a potestade normativa das entidades locais, recoñecéndose a potestade reglamentaria e, por ende, de innovar o ordenamento xurídico, procedendo á desestimación da alegación primeira.
Alegación segunda, tramitación sen participación cidadá efectiva. En virtude do establecido, das distintas normas ás que se fan referencia, o artigo 133 dispón que con carácter previo á elaboración do proxecto de regulamento ou de ordenanza se sustanciará unha consulta pública a través do portal web da Administración competente na que se solicitará a opinión dos suxeitos e das organizacións máis representativas potencialmente afectadas pola futura norma acerca de os problemas que se pretenden solucionar coa iniciativa, a necesidade e oportunidade da súa aprobación, os obxectivos da norma e as posibles solucións alternativas regulatorias e non regulatorias. Non obstante, o apartado 4 do mesmo artigo sinala que poderá prescindirse dos trámites de consulta, audiencia e información públicas previsto neste artigo no caso de normas orzamentarias ou organizativas da Administración Xeral do Estado, a Administración Autonómica, a Administración Local ou das organizacións dependentes ou vinculadas a estas, ou cando concorran razóns graves de interese público que o xustifiquen. Neste sentido, na propia alegación recoñece o artigo 133, o xa comentado do procedimento administrativo común das administracións públicas, non obriga a consulta pública. Por tanto, no presente caso, excepcionase o trámite de consulta pública ao tratarse dunha norma organizativa da administración local, polo que pode entenderse dentro da casuística da excepción ao trámite de consulta pública previa, procedendo, por tanto, á desestimación da alegación segunda. Contido personalizado, presidencialista e restrictivo. Nesta alegación faise unha valoración do Regulamento Orgánico Municipal, concluindo literalmente o seguinte: o documento que se presenta parece redactado especificamente para esta corporación, cun enfoque claramente presidencialista e restrictivo respecto da participación dos membros que non pertencen ao grupo de goberno. Percíbese unha intención de limitar a liberdade de expresión dos concelleiros a través de restriccións ao tempo de intervencións, ao número de mocións e pregúntase o control absoluto da palabra pola alcaldía. Esta alegación procede de desestimarse que considera obxecto do debate político e non técnico, realizando un xuízo de valor sobre o regulamento sen fundamentarse a referida alegación terceira en infracción algunha do ordenamento xurídico. Eu, neste punto, gustaríame sinalar que sen irnos a concellos moi lonxanos, aqueles que máis ou menos teñen regulado o funcionamento das súas sesións plenarias, no Concello de Noia non está escrito, pero teñen un acordo entre os distintos grupos de presentar unha moción por pleno. No Concello de Porto do Son, preguntados, permiten 2 mocións por pleno. No Concello de Lousame, comentábanos o concelleiro de Lousame que vai un pouco a criterio da alcaldesa, as que inclúe ou non, pero aí sí teñen limitados os tempos en 10 minutos por cada grupo político. En Outes non tiñan esta limitación, estou pensando así de memoria, en Outes non tiñan esta limitación. Cando foi de todo isto, nos preguntamos, e a realidade é que a limitación que se establece no RON é a máis amplia de todos os concellos que o teñen máis ou menos regulado na nosa contorna, en outros concellos non tan próximos xeográficamente. Eu quero resaltar, somos 4 grupos, 3 mocións ordinarias por grupo implican 12 mocións por pleno que se poderían presentar aparte das iniciativas que xa, das propostas que xa parten, que teñen que vir a pleno por parte do goberno. Un total de 20 minutos de participación entre un turno e outro. 15. Dixen 20, pero eran 15, son 20 para o que expón. Implica 1 hora de posible debate por cada moción. 12 mocións ordinarias por 1 hora, son 12 horas, non acabamos o pleno. Entón, o mes pasado xa non o acabamos, eran menos puntos. Se non se regula o tempo, se non se regulan as mocións, non acabamos os plenos. Alegación cuarta, falta de concreción no réxime de funcionamento dos órganos colexiados. Nesta alegación exponse o seguinte: o regulamento non establece con claridade aspectos fundamentais como os prazos da convocatoria das comisións informativas, a frecuencia das sesións ordinarias ou o dereito a incorporar puntos na orde do día, o que pode dificultar o funcionamento transparente e eficaz do Concello. Ao respecto, cabe realizar 2 observacións en dereito.
A redacción do artigo 2 do Regulamento Orgánico Municipal do Concello de Muros, aprobado inicialmente, foi a seguinte: a organización e funcionamento interno do Concello de Muros axustarase á seguinte orde xerárquica de fontes normativas. A Lei 7/1985, de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, artigos básicos do Real Decreto Legislativo 781/86, do 18 de abril, Lei 5/1997 da Administración Local de Galicia, artigos básicos do Real Decreto Regulamento Orgánico Municipal do Concello de Muros que ahorran. Por outra parte, na exposición de motivos exponse que en aras da economía normativa, o contido do Regulamento Orgánico Municipal redúcese a regular aqueles aspectos non contidos no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, aprobados por Real Decreto do 28 de novembro, que se consideran adecuados á organización propia do Concello de Muros. Neste punto, procede recordar que os preceptos deste regulamento aplicaránse preferentemente sempre que non vayan en contra de disposicións de rango legal que sexan de obrigado cumprimento, tendo en conta que a Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, ten carácter básico. Igualmente, os artigos básicos do texto refundido das disposicións legais vixentes en materia de réxime local aprobado por Real Decreto do 18 de abril, os artigos básicos do Real Decreto do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais. Aplicarase o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais de forma supletoria para cubrir lagoas non previstas no presente Regulamento Orgánico. En definitiva, o obxecto do Regulamento Orgánico Municipal do Concello de Muros redúcese a regular aqueles aspectos non contidos no Real Decreto do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, recordando que no non expresamente previsto neste regulamento será de aplicación o Real Decreto 2568/1986, polo que resulta improcedente a invocación no escrito de alegación sobre este punto. Alegación quinta, discriminación de concelleiros non adscritos. Con respecto aos dereitos políticos e económicos dos concelleiros non adscritos, non ben establecido en precepto algún o artigo 73.3 da Lei de Bases habilita ao Regulamento Orgánico para delimitar os seus dereitos económicos e políticos. O artigo 73 da Lei do 2 de abril, reguladora de bases de réxime local. A efectos da súa actuación corporativa, os membros da corporación local constituiránse en grupos políticos, na forma e cos dereitos e as obrigas que se establezan con excepción daqueles que non se integren no grupo político que constitúa a formación electoral pola que foron elixidos ou que abandonen o seu grupo de procedencia, que terán a consideración de membros non adscritos. O Pleno da Corporación, con cargo aos orzamentos anuais da mesma, poderá asignar aos grupos políticos unha dotación económica, que deberá contar cun componente fixo, idéntico para todos os grupos e outra variable en función do número de membros de cada un deles, dentro dos límites que, no seu caso, establezanse con carácter xeral nas leis de orzamentos xerais do Estado e sen que poidan destinarse ao pago de remuneracións de persoal de calquera tipo, ao servicio da corporación ou a adquisición de bens que poidan constituir activos fixos de carácter patrimonial. Os dereitos económicos e políticos dos membros non adscritos non poderán ser superiores aos que lles corresponderon de permanecer no grupo de procedencia e exerceránse na forma que determine o Regulamento Orgánico de cada corporación. Esta previsión non será de aplicación no caso de candidaturas presentadas como coalición electoral cando algún dos partidos políticos que a integren decida abandonala. Respecto da dotación a que se refire o parágrafo segundo deste apartado 3, as achegas que os grupos políticos destinen aos partidos políticos de conformidade co disposto na normativa de financiamento destes últimos non será obxecto de contabilidade específica, excepto aquelas cantidades que, no seu caso, puidesen reservar o grupo municipal que porá a disposición do Pleno da Corporación sempre que isto pida. Cando a maioría dos concelleiros dun grupo político municipal abandonen a formación política que presentou a candidatura pola que concorreron as eleccións ou sexan expulsados da mesma, serán os concelleiros que permanezan na citada formación política os lexítimos integrantes do devandito grupo político para todos os efectos. En calquera caso, o secretario da corporación poderá dirixirse aos representantes legal da formación política que presentou a correspondente candidatura a efectos de que notifique a acreditación das circunstancias sinaladas. Por outra parte, o artigo 24 do ROF dispón literalmente: os grupos políticos constituiránse mediante escrito dirixido ao presidente e suscrito por todos os seus integrantes, que se presentarán na Secretaría Xeral da Corporación dentro de 5 días hábiles seguintes á constitución da Corporación.
E o artigo 20 reza como segue: nos municipios de máis de 5.000 habitantes, que é o caso do noso, e nos de menos en que así o dispoña o seu regulamento orgánico ou acordo pleno, existirá se a súa legislación autonómica non prevé neste ámbito outra forma organizativa, órganos que teñan por estudo, informe ou consulta dos asuntos que han de ser sometidos á decisión do pleno, así como o seguimento da xestión do alcalde, a xunta de goberno local e os concelleiros que ostenten delegacións, sen prexuicio das competencias de control que corresponden ao pleno. Todos os grupos políticos integrantes da corporación terán dereito a participar nos devanditos órganos, mediante a presenza de concelleiros pertencentes aos mesmos en proporción ao número de concelleiros que teñan no pleno. En consecuencia, a regulación legal dos concelleiros non adscritos é imprecisa, polo que hai que ter en conta a interpretación dos tribunais, que precisamente veñen recoñecendo aos concelleiros non adscritos as funcións que pertencen a un núcleo inherente, as funcións que pertencen a función representativa que constitucionalmente corresponde aos membros dunha corporación municipal, entre os que está o de participar con voz e voto nas comisións informativas, así como o dereito a intervir nos debates do pleno. Por outro, os concelleiros non adscritos non deben formar parte da xunta de portavoces, pois a figura do portavoz está vinculada ao grupo municipal e, por outra parte, non forma parte do núcleo esencial da función representativa do cargo electo. En definitiva, a redacción proposta relativa aos concelleiros non adscritos respeta o núcleo de dereitos políticos que lle corresponden por razón do seu cargo e función representativas inherentes, habilitando precisamente o artigo 73 para delimitar os dereitos económicos e colectivos dos concelleiros non adscritos a través do Regulamento Orgánico Municipal, procedendo polo anterior exposto á desestimación da alegación quinta. Eu, neste caso, quero facer un inciso deixo no aire para a recapacitación de cada un, porque que, de feito, aquí, nesta corporación, deuse o caso de que o concelleiro que se presentou polo partido Muros Centrado, como solo a cada unha única acta non ten dereito a ter grupo propio, se houvese dous partidos que sacan un único representante, os dous se terían que integrar no grupo mixto. E funcionarían como grupo, como un grupo mixto de dous partidos, aínda seguindo de acorde ás súas siglas, as siglas coas que se presentaron ante a cidadanía. Se en calquera do resto de partidos que temos grupo propio se dá a situación de que marchan 2, 3 ou os que sexan, esas persoas que marchen poderían ter dereito a máis representación cun único membro do que tería todo o grupo mixto, inda dándose a situación de que houvese máis dun partido dentro do grupo mixto. Non vamos a facer aquí un debate sobre o transfuguismo na política. Ninguén está libre de pecados sobre o transfuguismo na política estatal, cae en todas as cores e a todos os lados, entón non vamos a facer aquí sangre nin debate sobre ese tema, porque a todos, os que máis, os que menos, a todos nos tocou algún, así que eu non quero entrar en si está ben, si está mal, pero sí que é certo que non é xusto que alguén que se presenta a unhas eleccións baixo unhas siglas e baixo o amparo dun grupo, ao largo do mandato poida acabar tendo máis representación que outros partidos, porque abandona o grupo de procedencia. Sería non, é unha anomalía a representación democrática surxida das urnas. Aquí o que se pretende é sin vulnerar os dereitos fundamentais dos concelleiros, que é unha frase que nesta corporación se di así, día tamén, sin vulnerar os dereitos fundamentais, se regule a participación dos membros non adscritos, e intentando que non vaya en detrimento do resto de grupos. Alegación sexta, restriccións excesivas nas mocións e na iniciativa política. Regulación no Regulamento Orgánico Municipal do Concello de Muros das mocións políticas e mocións de urxencia as que fai referencia nesta alegación sexta é a seguinte. Artigo 24, moción política, proposta de acordo, é a proposta que un grupo político municipal somete a consideración do Pleno, incluirá unha exposición de motivos
e unha parte dispositiva dos acordos a adoptar. Incluiránse na orde do día da correspondente convocatoria as mocións que se presenten por escrito no rexistro municipal do Concello como mínimo con 8 días hábiles de antelación á celebración do pleno. Cada grupo municipal poderá presentar un máximo de 3 mocións. Moción de urxencia é a proposta que se somete directamente a coñecemento do pleno por razóns de urxencia e deberá formularse por escrito e entregarse no rexistro municipal do Concello preferiblemente 8 horas antes da celebración do pleno e como mínimo 30 minutos antes da celebración do pleno. Cada grupo municipal poderá presentar un máximo de unha moción de urxencia. Neste punto hai que sinalar que o marco normativo das mocións é extremadamente reducido. O artigo 46.2 da Lei 7/1985 de 2 de abril de bases de réxime local, que se encadra no capítulo dedicado ao réxime de funcionamento dos órganos colexiados, determina que nos plenos ordinarios, a parte dedicada ao control dos demais órganos da corporación, deberá presentar sustantividade propia e diferenciada da parte resolutiva, debéndose garantir de forma efectiva no seu funcionamento e, no seu caso, na súa regulación, a participación de todos os grupos municipais na formulación de rogos, preguntas e mocións. Así mesmo, no artigo 97 do ROF establece que os efectos do desenvolvemento das sesións e para definir as intervencións dos membros da corporación utilizarase a seguinte terminoloxía. Dictamen é a proposta sometida ao pleno tras estudo do expediente pola Comisión Informativa, conta unha parte expositiva e un acordo a adoptar. Trátase dunha proposta dictaminada na correspondente Comisión Informativa e incluída na orde do día, comprendida na parte resolutiva da orde do día. Proposición é a proposta que se somete ao pleno relativa a un asunto incluído na orde do día, que acompaña a convocatoria en virtude do disposto no artigo 82.3 deste regulamento. Conterá unha parte expositiva ou xustificación e un acordo, así mesmo, a adoptar. Non procederá entrar a debater nin votar unha proposición sen que previamente se rectificase de acordo co disposto no referido artigo 82.3 a inclusión do asunto na orde do día. Moción é a proposición que se somete directamente ao coñecemento do pleno ao amparo do previsto no artigo 91.4 deste regulamento. Poderá formularse por escrito ou oralmente. A Lei de Bases de Réxime Local limítase a garantir de forma xeral a posibilidade de que os grupos municipais formulen mocións. Por outra parte, o ROF únicamente prevé o que na regulación da proposta inicial do regulamento orgánico se denominan mocións urxentes. Isto é, non garante a ningún grupo municipal nin concelleiro non adscrito o dereito a que moción algunha vaia inicialmente incorporado á orde do día, posto que dita incorporación depende sempre da declaración de urxencia da mesma pola maioría absoluta dos membros da corporación. A regulación aprobada inicialmente respecto ao parámetro de legalidade, permitindo que as mocións se poidan formular por unha doble vía, a primeira, as denominadas mocións urxentes reguladas no ROF, a segunda, as denominadas na aprobación inicial do Regulamento Orgánico do Concello de Muros, moción política, proposta de acordo, é a proposta que un grupo político municipal somete a consideración do pleno. Incluirá unha exposición de motivos e unha parte dispositiva dos acordos a adoptar. Incluiránse na orde do día da correspondente convocatoria as mocións que se presenten por escrito no rexistro municipal do Concello como mínimo con 8 días hábiles de antelación á celebración do pleno. En defensa da legitimidade constitucional desta formulación, podemos citar o artigo 97 da Lei 7/2015 de 1 de abril, 2 municipios de Canarias que habilita... Disculpe, eso non está no informe da secretaria? Sí. Non. Concho, estou non lendo. Pois non é o mismo que temos nós. Está impreso do... Sí. Alegación sexta. Sí. Sí. Punto 3, moción. Sí. Moción política, dixo vostede. No. Onde vai que acabei de ler eso? Estamos máis un par de párrafos máis para baixo. Sí, pero non é... Bueno, eu creo que non está seguindo este informe. Sí. Bueno, ahora sí que... Ahora sí que me perdí un pouco. A ver... Aquí, sí. En defensa da legitimidade constitucional desta formulación podemos citar o artigo 97.1 este párrafo de aquí. Sí, no. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... O octavo párrafo. En defensa da legitimidade constitucional desta formulación podemos citar o artigo 97.1 da Lei 7/2015 de 1 de abril, que pon 2 municipios de Canarias que habilita expresamente o Regulamento Orgánico Municipal para fixar o número de propostas non resolutivas que pode presentar cada grupo. O artigo 91.4 do ROF permite aos grupos municipais presentar mocións ao pleno antes da quenda de rogos e preguntas. Neste sentido, o ROM pode establecer unha regulación distinta.
limitando o número de mocións por grupo para non alargar a duración das sesións, sempre que se permita a presentación dun número razoable. Por todo o anterior, procede a desestimación da referida alegación sexta, considerando que a redacción proposta das mocións respeta a legalidade. Xa fixen referencia antes a isto, pois ao final 4 mocións por cada grupo político, porque serían 3 na orde do día, unha que se podería presentar por urxencia, pois garanten a participación dos distintos grupos políticos no pleno. Alegación sétima, procedemento pouco garantista nas emendas. Con carácter previo faise referencia á redacción do artigo 26 do Regulamento Orgánico, aprobado inicialmente relativo ás emendas, concretamente as emendas orais que transcribimos literalmente. Admitiránse emendas orais durante a celebración da sesión cando teñan a finalidade de corrixir erros materiais, incorreccións técnicas ou semánticas ou simples omisións ou cando respondan a acontecementos relevantes e imprevisibles. En consecuencia, procede desestimar a alegación presentada sétima, xa que a redacción das emendas orais coincide coa motivación da alegación, estando pensadas as emendas orais para erros materiais, incorreccións técnicas ou semánticas ou simples omisións ou cando respondan a acontecementos relevantes e imprevisibles. Alegación oitava, participación cidadá limitada. Os artigos da Lei 7/1985 da base de réxime local relativos á participación cidadá, artigo 1, os municipios son entidades básicas de organización territorial do Estado e canles inmediatas de participación cidadá nos asuntos públicos que institucionalizan e xestionan con autonomía os intereses propios das correspondentes colectividades. Artigo 18. Son dereitos e deberes dos veciños participar na xestión municipal de acordo co disposto nas leis e, no seu caso, cando a colaboración con carácter voluntario dos veciños sexa interesada polos órganos de goberno e a administración municipal. O artigo 69, as corporacións locais facilitarán a máis ampla información sobre a súa actividade e a participación de todos os cidadáns na vida local. As formas, medios e procedementos de participación que as corporacións establezan en exercicio da súa potestade de autoorganización non poderán en ningún caso menoscabar as facultades de decisión que corresponden aos órganos representativos regulados pola lei. Artigo 70 bis, os concellos deberán establecer e regular en normas de carácter orgánico procedementos e órganos adecuados para a efectiva participación dos veciños nos asuntos da vida pública local, tanto no ámbito do municipio no seu conxunto como nos distritos, no caso de que existan no municipio ditas divisións territoriais. Esta alegación procede de desestimarse dado que a redacción proposta cumpre coa legalidade vixente, sendo tamén de aplicación o disposto no artigo 253 da Lei 5/1997 do 2 de xullo da Administración Local de Galicia, tal e como se dispón no artigo 2 do Regulamento Orgánico que establece a prelación de fontes formativas. Regulación do uso da palabra e do tempo de intervención. O artigo 94.1 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais encomenda ao presidente da corporación o cuidado de que todas as intervencións no pleno teñan unha duración igual, pero non establece unha duración mínima das devanditas intervencións. Non hai ningunha previsión normativa expresa que limite a duración das intervencións dos concelleiros, pero establecer limitacións das intervencións é posible en base ao principio de autonomía local e o dereito de autoorganización das corporacións locais. Tendo en conta o anterior, así como o principio de autonomía local, recoñecida na Carta Europea de Autonomía Local e na propia lei, permite que as entidades locais se autorregulen en todo o que non contradiga a lei. Por outra banda, as limitacións de tempo son normais en case todos os rons dos distintos concellos, así como nos regulamentos dos órganos legislativos, polo que procede a desestimación da alegación novena. Alegación décima, interpretación unilateral do RON pola alcaldía. É preciso establecer o procedemento de interpretación do RON, estimándose adecuado que lle corresponde ao alcalde ou alcaldesa ditar as instruccións interpretativas e aclaratorias da normativa descrita no Regulamento Orgánico Municipal para a súa aplicación, un previo informe da Secretaría Municipal, polo que se desestima a alegación décima. Alegación onceava, funcionamento das comisións informativas. Neste punto, a xuízo da que subscribe enténdese que efectivamente se debería concretar quen pode solicitar a celebración de comisións extraordinarias, quedando a redacción do párrafo 11 do artigo 11 nos seguintes termos. Poderán solicitar a celebración de comisións extraordinarias
a cuarta parte dos membros da corporación. Por outra parte, resulta incongruente que se o alcalde como presidente nato de todas as comisións non dispón de voto e por outra parte se establece que os empates dirimiraos a presidencia co seu voto de calidade, propoñendo que a redacción do párrafo 13 do artigo 11 quede así redactada. Os ditames das comisións informativas teñen carácter preceptivo pero non vinculante e serán adoptados por maioría simple. Os empates dirimiraos o concelleiro que presenta a proposta co seu voto de calidade. Neste caso, entendeuse que sí, era unha incongruencia e un erro, un problema que surxía na redacción do RON, polo que se procedeu á corrección e creemos que, tendo en conta que os ditames das comisións informativas non son vinculantes, non podía quedar sen dictaminar, o empate non valía na norma, alguén tiña que dirimir o empate. Entón, considerouse que unha boa forma de dirimir o empate era que o concelleiro ou concelleira que presente a proposta teña o voto de calidade. Desta forma, digamos que non é que se garanta, pero facilítase o dictame favorable pola comisión. É unha forma de chegar ao pleno con máis aval. Logo o pleno será quen decida de forma definitiva, pero considerouse que era certo que había que dirimir esta incongruencia e pareceunos que era unha boa solución, que o voto de calidade recaia na persoa que presente a proposta. Alegación do CEABA: concentración de funcións na alcaldía. É preciso establecer o procedimento de interpretación do RON, estimándose adecuado que lle corresponde ao alcalde ou alcaldesa ditar as instruccións interpretativas e aclaratorias da normativa descrita no Regulamento Orgánico Municipal para a súa aplicación, un previo informe da Secretaría Municipal, polo que se desestima a alegación do CEABA. A totalidade do anteriormente exposto constitúe o informe da Secretaría. En base a este informe, propónse a Comisión Informativa que ven dictaminado favorablemente. O Pleno do Concello de Muros, na sesión ordinaria con data 27 de marzo de 2025, aprobou inicialmente o Regulamento Orgánico Municipal do Concello de Muros e publicouse no Boletín Oficial da Provincia da Coruña. Espera. Vámonos xa directamente ás propostas, non vamos a ler os antecedentes. Propostas. Primeiro, desestimar as alegacións primeira, segunda, terceira, cuarta, quinta, sexta, sétima, oitava, novena, décima e doceava, contidas no escrito presentado en data 18 de maio de 2025 por don Manuel Secundino Lago Álvarez, polas razóns expresadas no informe da Secretaría de data 17 de xuño de 2025 que consta no expediente administrativo do que se remitirá copia aos interesados xunto coa notificación do presente acordo. Segundo, estimar a alegación undécima contida no escrito presentado de data 18 de maio de 2025 por don Secundino Lago Álvarez polos motivos expresados no informe da Secretaría de data 17 de xuño de 2025, quedando a redacción do párrafo 11 e 13 do artigo 11 do Regulamento Orgánico Municipal do seguinte modo: poderán solicitar a celebración de comisións extraordinarias a cuarta parte dos membros da corporación. Os ditames das comisións informativas teñen carácter preceptivo pero non vinculante e serán adoptados por maioría simple. Os empates dirimiraos o concelleiro que presente a proposta co seu voto de calidade. Terceiro, aprobar expresamente con carácter definitivo o Regulamento Orgánico Municipal do Concello de Muros nos términos inicialmente aprobados mediante acordo do Pleno de data 27 de marzo de 2025, incorporando a modificación do artigo 11 referido, relativa ás comisións informativas. Cuarto, publicar o devandito acordo definitivo no Boletín Oficial da Provincia e tabuleiro de anuncios do Concello, entrando en vigor segundo previsto no artigo 7.2 da Lei 7/1975 de 2 de abril reguladora das bases de réxime local. Ben, a proposta trae o dictame favorable da Comisión Informativa e este sería o último paso para a aprobación definitiva do Regulamento Orgánico Municipal. No que levamos de mandato, creo que quedou máis que reflectido a necesidade de establecer un regulamento para as diversas, tanto para o proceder do propio pleno como os procedementos de comisións informativas, xuntas de voceiros e demais. Tentouse un regulamento orgánico
atendese a todo o que consideramos que era importante atender, que garantizase a participación plena de todos e cada un dos grupos políticos e de todos e cada un dos concelleiros tamén. Se non é perfecto, que probablemente non sexa perfecto, porque aquí perfecto non hai ninguén, nin os que levan un nome, houbo comisións nas que se puideron facer aportes e non se fixeron, tanto na primeira proposta como na segunda. Eu sí que lle teño que agradecer ao señor Lago Álvarez que presentase as súas alegacións, posto que, aínda que a proposta sexa desestimar a maior parte delas, pois polo menos si consideramos que tivo unha participación proactiva e constructiva, aínda que teñamos diferencias de parecer na redacción ou no contido. E, de feito, precisamente a alegación que el presenta sobre o punto do funcionamento das comisións informativas permite a corrección deste punto, que de non presentar esas alegacións pois non se correxiría. E si que é certo que cando algo é mellorable hai que recoñecelo, e se se pode mellorar, mellorase. En este caso, eu quero agradecer ao señor Lago Álvarez a súa aportación, porque creo que sí mellora inda que se desestime na súa maior parte, sí mellora a redacción do RON. Bueno, sen moito máis, insisto, o que estamos agora, o que toca debatir neste punto é a estimación ou non a estimación das alegacións xa ditas e a estimación da relativa ao punto das comisións e a aprobación definitiva ou non a aprobación. Entón, turnos de palabra, Partido Popular. Moitas gracias. Bueno, pois nós coincidimos coas alegacións expostas polo señor Lago, posto que foi as observacións que fixemos no pleno de aprobación inicial deste documento. O que pasa que este documento non se pode arreglar con alegacións, hai que retiralo porque está, responde a unha necesidade, é verdad, pero a necesidade é a de tapar a súa incompetencia a hora de dirixir e ordenar os debates plenarios, e non hai máis mostra que ao último pleno que este punto que estamos tratando aquí precisamente porque non se foi capaz de tratalo no pleno no que lle correspondía. Este documento, como dixemos no seu día e como tamén di o señor Lago, pois é claramente presidencialista, é moi restritivo en canto a participación dos concelleiros. No texto presenta a multitude de incoherencias, a regulación das intervencións pois parece, como un poquito de coña. Entonces, desde o noso punto de vista, pois non hai norma que tape a súa demostrada incapacidade para dirixir este pleno. Se lle escapa isto das mans, señora Lago, é que non é capaz vostede nin de dirixirse aos concelleiros coa educación e cortesía de vida. En moitas ocasións se burla de nós ou de quen lle toque, vale? Ou nos fala, pois cunha condescendencia chea de superioridade, e en outras, pois é directamente borde, sin máis. E para aprobar, xustificar esas actitudes e agocharse nunha normativa que lle dá a vostede a potestade de facer o que lle dé a gana, pois pretende que aprobemos esta proposta. Nós imos votar en contra claramente da desestimación das alegacións, porque entendemos que, en todo caso, se vostede as quería ler, o que tiña que facer era darlle a oportunidade ao señor Lago de que as explicara detidamente, xa que tiñamos que escoitar toda esta lectura que por encima foi bastante inexacta pola súa parte. Non creemos que se deba aprobar este documento, creemos que se debe retirar.
E se vostede quere facer un regulamento orgánico municipal, deberá contar con todos os grupos e facelo nun órgano consensuado e entre todos. Nada máis de momento, moitas gracias. Ben, Partido Socialista? Bueno, nos queremos deixar de manifesto que sí é ben certo que votamos a favor da Comisión Informativa no anterior pleno, pero estamos no momento de decidir si isto hai que aprobarlo definitivamente ou non. O noso problema, o Grupo Socialista, creemos que este reparto de funcións, este ROM, non é un reparto equitativo e nós vémonos perjudicados o noso grupo tamén. A parte deso, estuvo a señora alcaldesa lendo aí o informe secretario por todo polo miúdo e as alegacións do concelleiro non escrito e parece que se está facendo un ROM para regular as intervencións dos non escritos. As intervencións dos non escritos. Que eu creo que hai facultades e ferramentas dabondo sin necesidade de aprobación deste ROM. Creo que hai na lei facultades dabondo e nós vamos a cambiar o noso voto porque creemos que necesitamos máis transparencia e necesitamos un reparto equitativo das funcións que creemos que aquí estáse vulnerando. E aparte, con respecto ao tempo de intervencións, xa vimos o tempo de intervencións, que creemos que sí hai que regulalo, pero vostede ten ferramentas de sobra para poder regular o tempo de intervencións, para regular outro dos motivos era regular a presentación das mocións, que nós tamén estamos de acordo en esa parte, pero desde principios da legislatura e como ben o di a lei, quen di as mocións que van ao pleno e as que non van ao pleno é a presidencia, que hasta ahora se fixo así. Entón non entendemos que a lei o motivo polo cal usted non pode dicir que mocións van ou non ahora mismo, como se deu conta de que non. De feito, fai moi pouco decideu traer unha moción ao pleno que non tiña nada que ver co pleno da corporación, que non era materia deste pleno, e sin embargo trouxo tamén, co cal creo que ten facultades de sobra vostede, señora alcaldesa, para dirixir estas sesións plenarias. Vale. Rematou? Sí. Señor Lau Álvarez. Gracias, señora presidenta. Vamos a ver. Tanto hasta ahora, a legislación actual, José podría estar falando tanto tempo como estuvo falando usted, 47 minutos, e non pasa nada. Non pasa nada. Bien, vamos a ver. O informe de secretaría, para mí, non é creíble en nada de nada. Non é creíble en nada de nada. E eu digo por qué. Hai algo moi importante, moi fundamental, que é que por parte de Secretaría cando votamos que se poña na acta o que é certo que votamos, cousa que no ditamen da Comisión Informativa se di, Dios mío, que se di, se empeza a negarme este dereito, con isto eu non lle podo creer, pero nadiña de nada. Ao final de todo, o ditamen, Comisión Informativa, participación ciudadana, logo das deliberacións e sometida a declaración a votación polo sistema do voto ponderado, amparado no acordo plenario de 31 de xullo de 2023, no voto, etc., acádase o seguinte resultado. Votos a favor, doña María Lagolestón. Abstencións, doña Sandra Maneiro Pais. Votos en contra, Manuel Secundino Lago Álvarez e don José Manuel Martínez. Bien, sencillo de todo, voto ponderado nas comisións tal. O PP o 38%, Muro Centrado o 8%, Suma o 46%, o BNG o 31%, o PSOE 23%. Si me está negando ese dereito, que non o considero un error, que non me estará negando co seu informe. Vamos, baites e baites, como decimos tamén en Muros, e se di por todas partes. Segundas observacións,
Segunda observación. Seguramente lle costou moitísimo a elaborar a Secretaría este informe. Pero vamos a ver. Un informe resulta ser un informe xurídico, donde deixa aberto a que nos coite si admito, non admito isto ou non admito aquelo outro. Ahora, que me cruce o remate de cada alegación dicindo ordenamento xurídico tal, procedendo á desestimación da alegación primeira. Pouco notei por aquí, o notei e tal. Esta alegación procede de desestimarse porque considerase tatatín, tatatán. Outra máis, previo informe de secretario porque se desestima a alegación 10ª. É así constantemente. Isto non é unha maneira de facer informes. Non é unha maneira de facer informes. Eu entendo que usted non é unha experta, eu tampouco, en dereito administrativo. Seguramente é experta en moitísimas cousas, pero isto non. Isto é casamentarse co poder. Pecado grave e gravísimo que pode cometer calquer empleado público. Pecado gravísimo, non é así. E se me deixas tirar a min tamén a legislación, direille que é unha persona, é un membro máis da corporación, con voz pero sin voto. Por iso as miñas críticas ahora mesmo, con membro da corporación, con voz pero sin voto. En consecuencia, é o que é. Mire, pouco máis. Isto ven xa perfectamente cocido, con unha receta moi determinada, e lle vou repetir en suave dicir o que lle dixe no anterior, do pleno en que se aprobou. Isto, no 2027, sí ou sí, goberne, quen goberne, vai a ser derogado. Ahora, usted podía, e agradezco a súa sinceridade, podía decir, mira, vamos a ter isto, pero se un día queredes facer 11 preguntas, pois facedes 11 preguntas e non pasa nada. Porque por moito que se teña, tal, podíamos poñernos a discutir aquí, allá e acullá. En principio, se falamos de mocións, intervencións, unha cousa e outra, pois vai dirixido a quen non formamos parte do goberno municipal. É dicir, insisto no argumentado xa tal. Cantos plenos ordinarios ao cabo do ano? 10. Canto máximo poden durar os 10 plenos? 35 horas. Canto se collemos o dichoso a videoacta esa, miramos canto dura o tempo en facer rogos e preguntas? 30, 35, 40 minutos. Por 10, 4 horas. 4 horas ao ano. Non máis, non máis. Cando usted, por lei, e asumeu, quen explicou un montón de ben, asumeu perfectamente que a xestión do Concello ao 96% é completamente súa. Atribucións do Pleno, primeiriña de todo, elexir alcalde ou alcaldesa. Segunda, por encima de moitas máis, de 21 ou 22, o control e fiscalización dos órganos de goberno municipales. E se hasta eso se me vai negar, se nos vai negar, mal imos sinto. O que non poda facelo aquí, non teño dúda ninguna, que estou espléndido, a golpe de escritos ás administracións, que xa hai uns cuantos por aí adiante. E como dixen máis de unha vez, aquí estou, e non estou para calar, estou para dicir o que teño que dicir. Quédese co seu ron, que, por certo, cuidado, non vai ser solamente para min e para o Grupo Popular, igual é tamén para o Grupo Socialista, porque supoño que isto será de aplicación non solamente nos plenos, sino tamén nas comisións informativas, ou non? Tamén, pois con todo o que temos visto, venga Dios e lo vea, que eu, se me dan o veneno a beber, polo meu justo non o tomo, Por eso lle pediríalle ao Grupo Socialista que o meditase, que cada un se batique como vexa, que deixemos todo como está, e se absteña. Nada máis, se absteña. Porque isto non resulta. Usted fixe unha mención
a CEA, Noyans, concellos, tal, nos ven aquí decir alegremente non está escrito, pero chegaron a un acordo de aquí e de lá. É unha cousa, cando aquí a secretaria menciona o carácter constitucional porque unha lei autonómica de Canarias di non sei que, non sei canto, unha peniña, home. Dicir, a lei autonómica de Canarias pode dicir o que lle dá gana, pero a lei autonómica de Galicia, tamén di outras cousas, señoría. Non é outra forma. Non me vou poñer a platicar nesta primeira intervención moito máis, pero é que isto non lle vai resolver os seus problemas de ter que dar contas. Non lles vai resolver, en absoluto. E vai ser de forma... Explícolle na segunda intervención miña. Explícolle na segunda intervención. Moitísimas gracias. Como ve, 47 minutos non. Creo que foron 8:40, non máis. Perdón se me estendín. Bueno, o primeiro que vou a dicir é que efectivamente o señor Lago Albert ten razón, o dictame debería ser desfavorable, foi un erro, e os erros asúmense. Pon favorable cando debería poñer desfavorable. Pero bueno, creo que un erro pode o cometer calquera. Non o comete quen non fai. Entón, o primeiro, antes de ningunha outra cousa, efectivamente, a comisión informativa pon que está dictaminada favorablemente cando debería poñer desfavorablemente. Entón, comezamos por aí, agora continúo. Fala a señora Monteagudo de educación e cortesía de vida. Na mesma intervención na que utiliza a frase un poquito de coña. Na mesma intervención utiliza vostede a frase un poquito de coña nun salón de plenos e logo fala de que non temos a educación e cortesía de vida cando vostede interrumpe numerosas veces o turno de palabra dos distintos concelleiros. Fala da incompetencia para levar o pleno. O problema igual é que sentada na bancada da oposición temos unha persona que carece totalmente de educación, ou polo menos aquí non a mostra. Igual o problema ven por aí, e non pola incompetencia a hora de levar un pleno. Vostede estivo aquí e ten que recoñecer que mentres estivo aquí sentada respetabanse os turnos de palabra, non porque vostede os dirixise, porque que estábamos na oposición e mira que era unha oposición tensa na que había diferencias grandes e importantes entre os distintos grupos da oposición, respetábase polo menos unhas normas de cortesía. Fala de vostede de superioridade, que eu falo con superioridade. Pode ser, cada unha temos o noso carácter, cada unha temos a nosa forma de falar. Non lle vou a falar, non lle vou a facer a valoración de como penso que vostede se dirixe a xente. Pero bueno, como lle dixen antes, ás veces hai que mirarse ao umbigo, que gañamos máis. O Partido Socialista, direille que o reparto equitativo, que as intervencións dos non adscritos non este RON, das intervencións dos non adscritos falan un dos puntos. A verdade é que é un punto dentro de todo o RON. Pero sí que lle teño que dicir que o resto de grupos tiveron tempo de opinar nas comisións informativas. Vostedes foron partícipes da elaboración do RON. E lembrolle, e digo yo con sinceridade, lembrolle incluso unha comida na que estábamos sentados todos o grupo de goberno analizando punto por punto os distintos puntos do RON. Punto por punto. Esa era unha ocasión ideal para facer esta apreciación. Eu lamento moito que a traia agora, pero o momento ideal era naquela sesión de traballo con un churrasco diante, mire vostede. Porque ás veces as cousas fanse mellor con un churrasco diante. Tempo de intervencións e número de mocións, eu xa sei que podo... Bueno, o tempo de intervencións non o podo limitarse en un RON. A lei non nos dá a ferramenta de limitación do tempo de intervencións, di que deben ser equitativas, pero eu non lle podo regular si un grupo fala 40 minutos e outro grupo só fala un, pois non lle vou dicir o que só falo un minuto que fale hasta os 40, porque non lle podo limitar aos 40. A realidade é esa. E o número de mocións, home, sí, a alcaldía decide o que ven na orde do día.
Iso pois, é unha facultade que está así expresamente dictaminada na lei. E a alcaldía pode decidir non traer nada, como fan distintas alcaldías por aí adiante. Neste caso, tomouse no seu momento un criterio por unha situación moi concreta na que a maior parte da corporación agora di que non, pero ca boca pequena dicían que sí, que había que limitar o número de mocións. Bueno, eu creo que non é a alcaldía quen ten que dicir cando alguén presenta 40 mocións que mocións veñen ou que non. Creo que non debería ser, que debería estar na man de quen as presenta, decidir cales van ou cales non, pero bueno. O dito, o momento ideal, señora González, era naquela reunión de traballo para facer esta apreciación. Ese era o momento ideal, non agora na presentación das alegacións. Señor Lago Álvarez, xa lle dixen o de que, bueno, que é un erro. Agradeceríalle que non dirixise os seus ataques contra os traballadores do Concello. Para iso estamos os políticos. Cando eu asumo o informe de secretaría, pode dirixir o ataque tranquilamente a min, porque eu estou asumindo o informe de secretaría. Non pídolle e pídollo sinceramente os ataques dirixos aos políticos, non aos traballadores. Segundo turno de palabras. Partido Popular. Bueno, nós non temos moito máis que decir, sí que nos chamou a atención a reflexión que fixo vostede cando falaba da alegación sexta, porque o seu número 2 marchou no primeiro pleno ordinario, entonces, bueno, chamounos bastante a atención a reflexión que fixo. Polo demais, reiterarnos no que xa levamos dicindo desde o mes de marzo. Este documento non é o que precisa esta corporación, está feito ad hoc para tapar a boca a xente que vostede lle incomoda o que di, e iso outro sinal máis de sectarismo pola súa parte. Nós imos, desde logo, votar en contra da súa proposta e entendemos que deberían estimarse as alegacións e retirar este documento. Sin nada máis, moitas gracias. Partido Socialista. Bueno, primeiro decir que nós, o Partido Socialista, facemos as alegacións e tomamos decisións de acordo con o noso interés cando nos queremos, non cando nos dirixen, cando nos queremos. Votamos tamén, señor Lago Álvarez, como nos queremos, porque levamos moitos anos en este mundillo e creo que nadie nos ten que decir o que temos que votar. Sabemos de sobra o que hai que votar. E con respecto á manifestación que fixo a señora alcaldesa do día do churrasco, que é certo, o día do churrasco fomos a comer un churrasco e trouxeron o rom feito íntegramente. Nós non puxemos ninguna coma en ese documento. Ninguna coma. Coincidirá comigo que xa é verdad. Chegamos a Lier, sacou o documento do rom e entre churrasco e chorizo criollo, que tamén había, pues estuvimos viendo los puntos del rom. Vale. Non lle demos demasiada importancia porque creímos que non era para nós, como non era, porque era para Manolo. Entón parecíanos ben. Non era para nós, era para Manolo. E parecíanos ben. Pero leémoslo polo miúdo e vimos que nós tamén temos aí unha parte. E dijimos, non se pode falar destas cousas comendo churrasco, porque pasan estas cousas. Entonces decidimos nós que as nosas alegacións facémolas cando nos queremos. Chegamos a tempo, este é o tempo precisamente. Independientemente do que dixéramos de aquí para atrás, este é o momento, iba a dicir procesal, pero non é procesal, non sei como se di aquí agora, neste sitio, dice de outra maneira, pero non sei como. Procedimental. Procedimental, gracias, procedimental, para facer as alegacións pertinentes con poder de decisión. Co cal, como entendemos, que volvo a repetir, desde que iniciamos a legislatura, nós, o Partido Socialista, non fomos quen de decir se as mocións iban ao pleno ou non iban ao pleno, porque nunca se nos preguntou. Eso venía dado, igual que el ROM.
Entonces, que non decidía era ela. E algunha vez, ela é a señora alcaldesa, algunha vez que decíamos que se podía levar algunha, no. Entonces, vimos que non, si, eu a última dixen que non era cuestión de pleno. E usted dijo que sí, hizo aquí un espectáculo maravilloso, sin saber por onde iban os tiros, siquera, e falou non sei canto tempo. Hoxe, outra vez. Entonces, para que hacemos ese rom? Si total, quen abusa do uso da palabra é a alcaldía. E iso non está regulado. O uso da palabra da alcaldía non está regulado. Está regulado no rom tamén. Ves, eso tampouco lo leí. Por traer o día de churrasco, home. Traer outro día leí. Entonces, creemos que estamos facendo o máis convinte para o noso grupo. Sin ningún tipo de acritud. Creemos que estamos facendo o máis convinte para o noso grupo. Co cal, tamén vamos a votar en contra. Rematou? Señor Lago Álvarez. Nada, simplemente decirlle, vamos a ver, cando eu me dirixo á señora secretaria, estou me dirixindo a un membro da corporación. Membro da corporación con voz, pero sin voto. Que foi un erro teno calquera, efectivamente. Un erro, bueno, iba a decir, sempre me sale o evangelio polo medio. Bueno, iba a dicir que non é o caso, non o dijo. Bueno, nada máis. É dicir, eu non teño ninguna tirria, nin acontezco nada en contra da secretaria, ni moito menos. Agora, o erro, se acaso, me vale para dicir que é un erro desas magnitudes que eu non me podo creer nada do que escribeu. Non podo creer. Gracias, presidenta. Ben, bueno, vou comenzar por contestarlle ao Partido Popular cando fai referencias non escrito, se fai referencia a unha dimisión dun compañeiro noso. Os concelleiros teñen dereito a dimitir. Teñen todo o dereito do mundo a dimitir ou a seguir. E cando alguén, polos motivos que sexan, considera que non pode seguir, a realidade é que o máis leal é dimitir. Entón, neste caso, o noso compañeiro dimitiu. Pero é que, ademais, el non está aquí para falar do motivo da súa dimisión, pero fixa pública. Entón, eu vou facer referencia aos motivos que o noso compañeiro deu públicamente, porque foron motivos de saúde. É mellor que nos contara os outros. Señora Monteagudo, por favor, teña educación e non murmure por debaixo. El fixo directamente referencia a motivos de saúde. E falou, ademais, dos problemas que lle xeraba, porque que este noso compañeiro traballa para o Sergas. E a pesar de que tivo un accidente laboral no seu posto de traballo, o Sergas non lle adaptaba o seu posto de traballo e o Sergas non lle daba posibilidades laborais. Entón, vostede ven aquí a falar da dimisión dun compañeiro noso que sí, que tivo lugar ao primeiro do mandato. Como xa lle digo, dimitir é algo moi noble, é máis un dereito de todos os concelleiros, como é o de ocupar a acta. O que igual xa non é tan bonito é que alguén que se presentou polo teu partido se quede coa acta, verdad? Que non é bonito. Eu imagino que bueno, como non nos gusta a ningún que alguén se presente por un partido, polo noso partido, se nos quede coa acta, que pasa, xa dixen antes, pasa moitas veces. Eu creo que a vostedes agora mesmo tampouco lles debe de gustar moito, pero son cousas que pasan. Non podemos criticar o transfugismo unhas veces e avalalo outras, verdad? Cando ou temos o mesmo patrón, a mesma vara de medir para todos, ou non. E fala vostede de que este ron o que pretende é taparlle a boca. Pois mire, voulle dicir unha cousa. Cos tempos que se poñen e coas mocións que se permiten, a vostede non lle taparía a boca. No que vai de mandato levamos 2 anos, e ainda non chegou vostede ao cupo de propostas. En todo mandato, ao cupo de propostas para un pleno. Vostede, o seu grupo, ainda non chegou ás 3 propostas por pleno. Entón, non me diga vostede que dicir que se poden presentar hasta 3 mocións a vai limitar, porque aquí ainda non as presentou e levan 2 anos. Entón, 20 minutos por intervención tampouco os fai.
Ao señor Lago Álvarez limito máis? Si, ao señor Lago Álvarez limito máis. Non vamos a dicir que non. A vostede non a limita en ningún punto. Antes hai que chegar a presentar as 3 mocións. Levamos 2 anos e non as presentou aínda. Entón, señora González, agora non é o momento de alegacións, agora é o momento de votar. Claro. E vais a votar porque o E señor... de alegar tamén. Non. Agora non é o momento de alegacións, agora é o momento de votar. O momento de alegacións xa foi e quen fixo o uso do prazo de alegacións foi o señor Lago Álvarez. E por eso agora se vota a aprobación definitiva. Agora non estamos en momento de alegar. Pero yo alegué en el pleno mis motivos para justificar el voto, ¿vale? No. ¿No entiende eso? É que vostede non alegou os seus Yo motivos. alegué los motivos de Vostede mi contou voto. os seus motivos. Es una alegación. No, as alegacións no. fixo o señor Lago Álvarez. Alegación, No. coma, guión manifestación. Manifestacións, sí. Pues eu mismo. Bueno, pero manifestación non se puede decir por usted. Por manifestación va a entender otra cosa. Claro. Si non é con pancartas, señora González. Efectivamente, non. ¿ves cómo no puedo decir manifestación? No puedo. Si digo manifestación, saca bandera. Aquí como eu a bandeira quito sempre que faja falta. ¿Cómo? Eu a bandeira quito sempre que faja falta. Home. La estrella. Coa estrela, sí, e con moito orgullo tamén. Home. Bueno, ¿qué más? A ver, vamos, votamos y marchamos. Vamos a seguir coas formas. Entón, o momento de alegacións, en verdade, o único concelleiro desta corporación que fixo uso do momento de alegacións foi o señor Lago Álvarez, e por iso se vai a votar agora a aprobación ou non. Está visto que non se vai a aprobar. Perdón, alcaldesa, unha cuestión de orden. Que vamos a votar? As alegacións ou a aprobación definitiva? As 3 cousas. Vótase a proposta en conxunto. Desestimación dunha serie de alegacións. Estimación da alegación número 11 e a aprobación definitiva. Vótase a proposta conxunta. Bueno, Sí, o que se vota é a proposta conxunta. A proposta que se leva é conxunta con eses 3 puntos. Desestimación da 1 a 10 e máis a 12, estimación da 11 e aprobación definitiva. O voto en contra supón non aceptar ningún dos 3 puntos, o voto a favor supón aceptar os 3. Ben, pois o dito, o momento de alegacións, o único concelleiro da corporación que fixo uso do momento de alegacións foi o señor Lago Álvarez, que é quen permite que se volva a votar esta proposta. Ben, sen máis, pasamos a votar. Votos a favor da aprobación do RON, abstencións, votos en contra, pois queda desestimada a aprobación do RON. Segundo punto, aprobación da conta xeral do exercicio 2024. Señora concelleira de Facenda, explica a conta xeral. É o quinto punto. Pasar a... No, é o cuarto, pero aquí chamase segundo. Pero sí, cuarto. É o cuarto, pero... Como? Aprobación da conta xeral dos informes favorables e o fin de calendario gobernativo da programación. Non vai a... Vale. Partido Popular? Vai a intervir co permiso da presidencia a miña compañera. Sí, sin problema. Bueno, o noso grupo sabe perfectamente que traer a conta xeral a aprobación do pleno é un trámite de control, é un trámite necesario. A conta xeral está conformada por varios documentos, precisamente un dos máis importantes ou dos que reflexa mellor a situación económico-financiera do Concello é a liquidación. Deste tema da liquidación presupuestaria e orzamentaria do 2024 xa falamos en outras ocasións. Estaba dictaminada de forma desfavorable por intervención porque arroxaba un déficit no seu primeiro ano de goberno solas. Gastaron máis do que tiñan e isto abocou o Concello a ter que elaborar un plan económico financiero que efectivamente que non vai a pagar de forma inevitable, máis pronto que tarde van a ser os veciños. Preguntámoslle en varias ocasións como iban a solventar estas discrepancias entre ingresos e gastos, estas diferencias. Como vemos na orden do día, pois a medida primeira parece ser
subida de impostos aos veciños, neste caso, a subida da taxa da recollida do lixo. A concelleira de Facenda dixo xa en varias ocasións e fai moitos meses que estaban elaborando un orzamento para este ano que esperábamos o trouxesen pronto para poder corrixir estas desviacións presupuestarias e non abocar ao Concello a unha senda de endebedamento irreversible. Imos absternos nesta votación, quedámonos con ese informe desfavorable de intervención e con que isto é un trámite de control que reflexa o descontrol que hai agora mesmo no Goberno. Gracias. Bueno, pola nosa parte, facer referencia a que, como dixo a señora González, é un trámite, a conta xeral ten que ser aprobada e tense que rendir en tempo e prazo. Efectivamente, estáse rendindo en tempo e prazo e sei que xa se comentou en numerosas ocasións o resultado negativo da liquidación. Eu fixen tamén referencia en varias ocasións que a este goberno tocoulle asumir precisamente no ano 24 unha suba do recibo do lixo que o duplicou, donde pasamos de pagar cerca de uns 500.000 a pagar 1,5 millón. Que está genial dicir que non se suban impostos, pero a vida sube e os servicios queremos seguir tendos. As leis din que un concello ten que ser polo menos sostible cos servicios que dá. Pagar por un servicio 1.200.000 euros e recaudar 250.000 non o fai sostible. Pero é que o problema ven de que dende o 2012 non se modifica unha soa ordenanza fiscal neste concello. E iso fai que a maior parte dos servicios a día de hoxe sexan deficitarios. A nós tócanos poñerlle o cascabel ao gato, como se suele dicir. E tócanos facer o que vostedes non quixeron facer. E vostedes non o quixeron facer e puideron non facelo porque no momento no que a vostedes lles tocou gobernar estaban suspendidas as regras fiscais, que vostedes incumpliron todos e cada un dos anos. No ano 19, vostedes, bueno, no 20 foi xa, vostedes tiveron que presentar un plan económico financiero. Vostedes tiveron que presentar un plan económico financiero porque incumpliron. Non o tiveron que presentar o resto dos anos porque estaban suspendidas as reglas fiscais. Nós non temos suspendidas as reglas fiscais, a nós tócanos asumir esas limitacións, por certo, que veñen dictaminadas pola lei de sostenibilidade financiera a coñecida como Lei Montoro. Non sei se lle sona ese apelido, non sei se lle sona quen foi quen aprobou aquela lei financiera e quen foi quen constrinxiu os concellos, porque é unha lei financiera que constrinxe os concellos e que incluso non deixa utilizar o remanente de tesourería para distintos financiamentos, únicamente para pagar débeda e nada máis, A débeda, pois, ás veces, interesa pagala sostidamente no tempo. Cando calquera de nós, na nosa casa, na nosa vida xeral, asumimos unha débeda, pois preferimos pagala sostidamente. Non temos por que coller e amortizar a hipoteca de golpe. Pois pago aos poucos e xa está. Os bancos teñen estas cousas, teñen cousas malas, pero tamén teñen outra cousa boa que prestan cartos para poder efectuar gastos. Pero as leis financeiras que se aplican ás distintas administracións non permiten estes movimentos, non permiten aumentar o gasto en máis daquel porcentaxe. Incúmprese a regla de gasto. Non che deixan ir aumentando o gasto, aínda que a vida suba, porque a vida sube, e aínda que non se contemplen o aumento de ingresos. No noso caso, un servicio básico que estamos obrigados a dar, como é o lixo, disparouse, non subiu, disparouse nunha
nunha cantidade tremenda, que non só lle fai difícil a viabilidade a Muros, porque o resto de concellos que somos usuarios deste servicio están nunha situación similar, de todas as cores, todos os concellos que estamos metidos na Mancomunidade do Barbanza temos o mesmo problema para afrontar a suba deste canon. Non queda máis que aprobar a conta. Nós sabemos que saiu un resultado orzamentario negativo, tendo en conta que se pasaron a pagar 600.000 euros máis, que o resultado negativo fora de 80.000, menos 80.000, pois igual nos contivemos máis aínda do que se contiveron vostedes. Igual nos contivemos máis aínda do que se contiveron vostedes. Pero, non chegou porque o aumento subeu dunha maneira moi significativa en moitos puntos. Eu quero facer fincapé un pouco nos distintos puntos que se contemplan na memoria. E direille que hai un gasto que ten o Concello que, vostedes deben de saber, inda que non o queren dicir, porque, é o que vostede a min, vostede non, a señora Monteagudo a min acusábame de sectaria. Eu direille que o sectarismo, está ben pola miña parte, pola súa direille que teremos que falar de cegueira ou que, porque non querían falar do burato económico que supón o servicio de axuda no fogar. De todos os concellos que coñezo, tanto na nosa contorna como máis alá, o servicio de axuda no fogar é un dos maiores quebradeiros de cabeza, porque, ademais de ser unha competencia impropia, non é o Concello quen debe asumir o servicio de axuda no fogar, si que é unha fonte de gastos enorme e que non está financiada nin na metade polas distintas entidades a quen lle corresponde o financiamento. Pero é que, ademais, hai outro, no noso caso, hai outro servicio que supón un gasto enorme ao longo do ano. E aquí direi que o señor Lago Álvarez apuntou moitas veces a él. É un servicio do que hai que actualizar o financiamento, e eu son moi partidaria de actualizar o financiamento. De feito, pidín varias veces que se fixese a actualización do financiamento tamén no seo do noso grupo de goberno, que é o grupo do GES. O bo de subirlle as cotas ao GES, teno aquí dito o señor Lago Álvarez moitas veces, é que non o pagan os veciños, que o pagan as aseguradoras, e a veces non nos conocemos tan directamente, e non doe tanto subirlle os impostos. Pero vostedes en 4 anos nos que este servicio xa era deficiente porque non se actualiza o precio do GES dende o 2013 ou 14. Aí teño dúbidas, pero do 2015 en diante non se actualizou. E vostedes, durante o seu mandato, tampouco actualizaron. E de verdade que subir esta taxa non lle afectaba en nada malo aos veciños. Eu xa sei que o número, estaba genial que nos saíse un resultado positivo e grande. Mira que ben, porque nos poríamos a medalliña de mira que ben o fixemos, que ademais de facer cousas, aforramos. Non aforramos, é verdad, non aforramos, porque intentamos facer cousas e había que pagar todos os gastos aos que está obrigado o Concello. Non nos dou para aforrar, pero, polo menos dou para facer cousas e para asumir as obrigas que tiñamos. En este caso, asumir, por un lado, unha obriga que temos e que non nos corresponde, que é do Servicio de Axuda do Fogar, polo outro, un grupo que, si ben é indispensable, eu insisto en que é indispensable, que é o Grupo de Emerxencias Supramunicipais, debería estar actualizado económicamente fai moito tempo, non de agora. E o servicio de xestión de lixo
que aí xa nos dá para facer un pleno monográfico sobre a xestión da mancomunidade Serra do Barbanza, da que, bueno, a presidencia saben en que cor caeu a maior parte das veces. Señor Lago Álvarez, turno de intervención. Que do PSOE. Empezou, xa empezou. Claro. Ai, pecha. Empezou. Pecha este turno e pecha despois o final. De forma moi rápida. Aprobación de conta xeral, tomatal, son as contas da xestión do ano 24. A xestión lle corresponde a usted, económica, prácticamente, todo habido por haber, e, polo medio, pois, bueno, que un desfase aquí ou alá. E como son as súas contas, pois eu, aprobar, non lles vou aprobar, porque non estou moi conforme. Acaba usted de facer unha serie de mencións aquí e alá, pero do máis importante non se fala. Tendremos que falar no 2027, do máis importante. Voume abster. Graciñas. Bueno, pois, despois de escutar as manifestacións de todo o mundo, agradezco á señora alcaldesa as súas alegacións, pero e non discrepo. Parte do problema é efectivamente que hai servicios que son moi deficitarios, que temos a obriga de dalos e vamos a seguir dándos, pero o problema máis gordo non é ese. O problema máis gordo é a falta de financiación. Ese é o problema deste resultado negativo da conta xeral. Estamos contando con xustiño das institucións que teñen que facer achegas no Concello. Temos que dar gracias outra vez á Diputación da Coruña, porque é quen nos está mantendo a flote, porque da Xunta de Galicia non estamos recibiendo prácticamente ni un euro. O que marca a lei, xusto. Efectivamente, debíamos ser un pouco máis insistentes, pero eu creo que polo menos desde as nosas áreas si facemos peticións, pero sempre quedan un pouco no caixón. Entonces, eso notase, porque cando nós chegamos ao goberno, as necesidades eran moitísimas. Supoño que a todo mundo lle pasa, eu non é a primeira vez que estou con funcións de goberno, e efectivamente, ao salir de outra legislatura, entras e ves as grandes deficiencias, porque non todos traballamos igual. Entón, tuvemos que asumir primeiro, e estamos asumindo de forma bastante complicada, a falta de persoal. Iso é o motivo polo cal, un dos motivos polo cal non temos o presuposto encima da mesa. Estamos sometidos a un plan económico e financiero, que tamén é verdad, e iso, a parte da falta de financiación, tamén é, como dixo a señora alcaldesa, o posto en funcionamento das reglas fiscais. Con todo isto, eu creo que estamos tratando de dar as solucións da mellor maneira posible aos veciños. Co que hai, como din os mariñeiros, cas liñas que temos. Intentaremos e seguiremos traballando para que desde as institucións se nos escuite as nosas peticións e conseguir na maior brevedade posible, se somos capaces de traer ese presuposto que xa dixe no último pleno que estábamos traballando nel, pero como tamén sabedes, nos ha tocado, por suerte, que sacan unha bola en la Comisión de Contas e saleu muros. Entonces, pues tenemos tamén a los de la Comisión de Contas pidíndonos multitud de documentación. Eso que irades que non, sabedelo vos tamén, eso atrasa muitísimo a xestión e o traballo do presuposto, porque temos os plazos que cumplir e estamos tratando de cumplir en plazo con esas solicitudes da Comisión de Contas. Creo que non é para aplaudir, pero creo que non está tan mal, que fixemos boamente o que pudemos e que efectivamente apretamos o cinturón máis do que quixéramos. Vale. Rematou? Ben, Partido Popular.
bueno, alegar a servicios esenciales para a poboación como é a recollida de lixo, o GES ou o SAF, é demagoxia pura. Sabemos todos que son servicios deficitarios, hai outros, pero hai moitas partidas de gasto que si se podían conter ou refacer para non aumentar o 14,22% os gastos con respecto ao ano anterior sin unha mellora significativa deses servicios que vostede mencionou. Claro que todos os veciños de Muros queren o GES, o SAF e todos os servicios que temos, sin renunciar a ningún. Desde logo que sí. Sabemos que hai que actualizar precios, sabemos que sí, pero tamén é necesario conter o gasto, porque aí é onde se desfasaron. Gastaron máis do que tiñan, e sabendo que eses servicios xa son deficitarios en sí, teñen que ser prioridade e non quedar de últimos. Entonces, alegar a que temos que subir as tasas de recollida de lixo, porque obviamente todos os veciños queremos ese servicio, e, polo tanto, esperan que os veciños non protesten por esa subida bastante gravosa desa tasa, pero hai outras partidas de gasto, sueldos, empresas externas, asesores, etc., que sí podían axustarse máis e, por exemplo, non levarnos a unha subida tan elevada desa taxa de recollida de lixo, entre outras. O que fixemos nós, aínda que non fora actualizar con respecto ao GES, ao mellor, efectivamente, non actualizamos as tasas. O que fixemos foi algo máis importante, que empezar a facer as liquidacións que ni siquiera se estaban facendo. Gracias. Fala vostede de que falar de servicios esenciais é demagoxia. Pero é que os 600.000 euros que aumentou o lixo é casi o porcentaxe de aumento de gasto que vostede nomeou. Mire vostede, sin ter que facer moitos números, os 600.000 euros que aumentou o lixo é casi o porcentaxe de gasto ese de aumento que vostede nomea. Resulta que as traballadoras do SAF, por sorte temos as municipalizadas e están en unha situación moito mellor que se estivesen con empresas externas. Tiveron un aumento salarial, como tiveron todos os traballadores do Concello, que é seu por dereito, e ese aumento tamén se reflexa no gasto. Gástase máis que o ano anterior, porque lle pagas máis aos traballadores, que é un dereito que teñen e que yo hai que pagar. E pagar eso non nos doe. Digo, a min pagar o aumento salarial dos traballadores non me doe. Correspóndelle, é un dereito. Os 600.000 euros a maiores do lixo xa me doe máis, porque considero que ven dado por unha deixadez de traballo na mancomunidade de Serra do Barbanza. Entón aí xa me doe bastante máis, porque todos sabemos que ven por unha xestión deficiente. E o GES, sí, hai que facer as liquidacións, estánse facendo as liquidacións, nós estamos facendo as liquidacións tamén, estánse ingresando, pero é que a liquidación que se fai é ínfima en relación ao gasto que supón mover un camión. A día de hoxe, co aumento de combustible que houbo, do prezo do combustible que houbo dende 2014, pois pode entender que os números non cadran. Aumento do prezo do combustible, aumento dos salarios dos traballadores, que evidentemente o camión non vai solo, teñen que ir os traballadores en riba, aumento do prezo incluso os produtos utilizados, tanto as non me sei agora as bombonas, tanto os espumantes como o resto de material que teñen que utilizar para o seu traballo, pois en 2014 aumentou de prezo moito. E fanse as liquidacións, sí, fanse as liquidacións, pero non chegan a nada en comparación co gasto que realmente supón. Entón, fala que vostede aumentaron o 14% o gasto, pero si o 14% aumentou no lixo. E o salario dos traballadores supón outro tanto de aumento, e xa lle digo, ese é un aumento que pola nosa parte non doe pagar, pero hai que entender que o aumento do gasto ven dado polo que ven.
Falar de que é demagoxa, non, pois home, que quere que lle diga? Si, pareceme injusto que sexan os concellos que nos teñen que asumir o gasto do servicio de axuda no fogar, porque é que non é unha competencia nosa, é totalmente injusto. E vostedes tamén non tiveron que asumir, unha cousa non quita a outra. Mentres vostedes estiveron aquí, tamén tiveron que asumir... Moito máis gravoso que foi no COVID. E non lle pagaban o desplazamento ás traballadoras. Entón, nós agora sí que lle pagamos Pero lle facíamos nós sí que lle pagábamos a prevención de riscos. Señora Monteagudo, repítolle, non interrumpa, por favor. No, mentres vostedes estaban non lle pagaban... Perdone, pero contesto por alegacións. Señora Monteagudo, volvolle dicir, por favor, non interrumpa. Mentres vostedes estaban, as traballadoras non cobraban a kilometraxe que a día de hoxe sí están cobrando. E, insisto, é un gasto que non nos doe. E precisamente nas traballadoras do Servicio de Axuda no Fogar, se máis se pudiera subir, máis se subía. Pero, bueno, non dá ata onde dá para subir. Pero todas as condicións, todas as melloras neste servicio, benvidas sexan. Que, de feito, pola nosa parte estánse facendo melloras no servicio que repercuten na saúde das persoas traballadoras, bueno, máis na saúde dos usuarios e dos cuidadores, pero especialmente nas persoas traballadoras. Entón, non diga que é demagoxa dicir que suben os servicios básicos, porque sí, os servicios básicos suben e hai que asumilos. É como se me di que non chegamos que dicir que non se chega a fin de mes polo aumento do prezo da lista da compra é demagoxa, non, pois cando sube o IPC e non suben os salarios, pois non se chega a fin de mes e non é demagoxa dicir. Señor Lago Álvarez. Por miña parte, nada máis que aportar, Presidenta. Señora González, pecho vostede. Bueno, pues nada, reiterar lo mismo, que efectivamente o motivo é a falta de financiación e a subida dos precios de todo, dos precios de todo, e o curto funcionamento sobre todo das redes fiscais. Ben, pasamos a votar entón. Votos a favor da aprobación da conta xeral. Abstencións. Queda aprobada a conta xeral. Ben, agora sí que imos co orde que marca a orde do día. Punto número 5, fixación dos festivos locais. Ben, este ano os festivos estatais son Aninovo o día 1 de xaneiro, o día de Reis o 6 de xaneiro, Xoves Santo 2 de abril, Venres Santo 3 de abril, Festa do Traballo 1 de maio, Asunción da Virxe 15 de agosto, Festa Nacional de España 12 de outubro, Inmaculada Concepción 8 de decembro, Natividade do Señor 25 de decembro. As festividades autonómicas son San Xosé 19 de marzo, San Xoán o 24 de xuño e o Día Nacional de Galicia 25 de xullo. Con unha vez comunicada os festivos tanto estatais como autonómicos, propoñemos fixar como festivos locais o 29 de xuño, día de San Pedro, e o xoves 16 de xullo, día do Carme. Bueno, entendemos que son dúas datas que teñen un arraigo importante no noso concello. 29 de xullo coincide coa celebración das festas patronais, e o xoves 16 de agosto, que é o día do Carme, entendemos que ten unha vinculación, a festividade do Carme ten unha vinculación co noso concello indudable pola nosa tradición mariñeira. Entón, a proposta que se fai é a destes 2 días, que son un luns e máis un xoves. Partido Popular. Pois por a nosa parte nada, vamos a ver se intentamos chegar aos novos e preguntas que temos bastante interés. Vale. Partido Socialista. Señor Lago Álvarez. Presidenta, me parecen ben os días propostos. Ben, pois entón, se non hai máis apreciacións, pasamos a votar. Votos a favor da proposta? Abstención? Bueno, nada, quedou aprobado por unanimidade, perdón. Ben, vale. Ben, punto número 6.
recoñecemento da compatibilidade dun traballador municipal. Vale. Bueno, vou ler a petición do traballador, don Juan Figueiras Lago, empregado deste Concello, prestando servicios no posto de animador cultural, expón que tendo coñecemento da posibilidade de realizar unha actividade profesional por conta allea, e sendo esta de carácter privado e as funcións que desenvolvo no Concello de Muros, desexo acollerme ao disposto na legislación vixente en materia de incompatibilidades no sector público. En concreto, a Lei 53/1984, 26 de decembro, incompatibilidades do persoal ao servicio da Administración Pública. A actividade que pretendo desenvolver consiste no exercicio por conta allea de tarefas relacionadas co comercio e marketing digital cunha dedicación parcial levada a cabo fora do meu horario laboral no Concello de Muros e que en ningún caso afectará o desempeño das miñas obrigas nin a calidade do servicio público que presto. Así mesmo, manifesto que dita actividade non supón conflicto de intereses, non interfire cos fins, obxectivos nin competencias desta administración nin comporta o uso de medios ou instalacións públicas. Por todo isto, solicito que por parte do Pleno do Concello de Muros se me conceda autorización de compatibilidade para exercicio por conta allea da actividade profesional de comercio e marketing digital nos termos anteriormente expostos. Ben, temos un informe favorable de Secretaría que nos di como debe ser o procedemento e en base a este informe propónse ao Pleno da Corporación de Muros a adopción do seguinte acordo. Primeiro, recoñecer a don Juan Figueiras Lago a compatibilidade entre o posto de animador cultural do Concello de Muros e o desempeño dunha actividade no sector privado, consistente en funcións relacionadas co comercio e marketing digital que realizará a tempo parcial e fora do seu horario habitual no Concello de Muros, por entender que se cumplen os requisitos requiridos pola Lei 53/1984 do 26 de decembro de incompatibilidade do persoal de servicio da Administración Pública. Segundo, inscribir o acordo do Pleno polo que se recoñece dita compatibilidade para desempeñar actividades privadas no correspondente rexistro de persoal. E terceiro, notificar o acordo adoptado á persoa interesada. Ben, pola nosa parte, unha vez exposto polo traballador os motivos polos que pide esta compatibilidade, non hai ningún inconvinte en darlle, entendemos que ten dereito a ela e como ten dereito, pola nosa parte imos a apoialo. Partido Popular. Nada máis. Nós non temos nada que decir, desexarlle sorte nesa nova actividade e que lle sirva de complemento a que redesempeña actualmente. Partido Socialista. Pois nós tamén estamos de acordo porque está claro que nos garantiza que non vai repercutir no seu funcionamento laboral con nós. Señor Lago Álvarez. É un dereito que existe ao traballador e, por encima de todo, a reconocerlle o dereito que ten. Ben, bueno, pois se ninguén máis quer facer apreciacións, pasamos a votar. Votos a favor do recoñecemento da compatibilidade? Pois queda aprobada por unanimidade. Ben, punto número 7, proposta de aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola recollida do lixo. Señora González, poña o punto. Bueno, xa en este punto na Comisión Informativa fixemos unha modificación con respecto ás cotas tributarias como iban a quedar. É o que se trae agora aquí. A cuota tributaria queda da seguinte maneira. O grupo A, que correspondente a vivendas, 107,50. O grupo B, despacho provisional de oficinas e establecimentos comerciales en xeral de menos de 250 metros cuadrados, 188 euros. O grupo C, talleres, almacéns, cafeterías, hostais, cafés, bares e pubs semellantes, 248. E para restaurantes, hotéis, campings, supermercados, establecimentos comerciais en xeral de máis de 250 metros cuadrados de superficie, oficinas bancarias, discotecas, salas de festas, establecimentos industriales, 517 euros. Queremos deixar claro, como xa dixemos na comisión informativa, que cando iniciamos este estudio desta ordenanza fiscal, iniciámoslo de forma bastante urxente cando coñecemos cales eran as novas cuotas que tiñamos que asumir desde o Concello para
para, como mínimo, para poder aboar os 600.000 euros que iba a subir a Mancomunidade do Lixo e que, tendo en conta que desde o Concello temos a obriga de dar este servicio a todos os veciños. Encontrámonos con un problema bastante grande e levamos meses tratando de solucionalo, pero ao final temos que deixar para máis adiante, pero desde aquí comunicámosvos que sí imos facer esa depuración dese censo. O censo que existe actualmente do lixo non se corresponde ca realidade. Hai un número determinado, por exemplo, de vivendas e de despachos e de talleres que non coinciden ca realidade. Entón é imposible poñer polo miúdo a cuota exacta a cada un deles, porque, por exemplo, encontrámonos con un montón de vivendas que pagan como vivendas e logo teñen aparte outro establecimento comercial, por exemplo, e só hai unha sola cuota. Entonces, a problemática era poñer a cuota da vivenda ou poñer a cuota do establecimento comercial. Decidimos utilizar o censo tal e como estaba pola urxencia da aprobación desta ordenanza, porque, como vedes, acabamos de aprobar a conta xeral, é deficitaria e para o ano non podemos chegar á próxima conta do ano que ven sin actualizar a ordenanza fiscal do lixo, porque o problema sería moi grande. Co cal, traemos esta proposta de aprobación aquí para o ano que ven co compromiso de conseguir depurar ese censo e poder facer unhas cuotas moito máis axeitadas ás realidades de cada situación, sabendo que en realidad vai haber bastantes máis recibos, vamos a decirlo así, dos que actualmente temos polo motivo que acabo de explicar, polo motivo do estado en que está o censo. Rematou? Partido Popular? Con permiso da Presidencia, 20 minutos. Xa dixemos na comisión informativa, pensamos que é unha ordenanza ou un intento de modificación da ordenanza moi precipitado. De feito, refléxase en que no momento da comisión traen outra proposta diferente a que se nos envían na convocatoria da comisión. Eso quere dicir que é un cambio de criterio de 5 minutos antes da comisión que tampouco entendemos. Si hai detrás un traballo arduo, que non o negamos, por suposto, por que non se fai desde a base elaborando ou actualizando ese censo, porque por moita urxencia que teña a subida da taxa do lixo para compensar esa subida das cuotas que paga o Concello, de facelo co traballo que hai detrás e co pouco personal que hai, pois facelo ben e facelo dunha vez nada máis. Entonces, o que nos topamos é que chegamos á comisión cunha proposta dunha subida lineal do 40% e pouca modificación máis na ordenanza existente, e entrégasenos nese momento unha táboa onde as porcentaxes das subidas pois cambia de maneira drástica. As explicacións que dan ali entendémolas, o que non entendemos é porque non chegaron antes as conclusións e enviaron esta proposta cando se fixo a convocatoria da comisión. Entonces vemos a subida, a proposta da subida desta cuota precipitada e que o estudio non está ben feito. Nin creemos que este reflexada toda a problemática monetaria e económico-financiera que hai na mancomunidade e que o Concello vai a ter que asumir en algún momento. A alcaldesa na comisión manifestou que non tiñan aínda as cifras que vai a ter que asumir o Concello e os veciños no proceso no que está inmerso a mancomunidade do lixo, pero necesariamente en algún momento hai que estudiala e metela. Entonces, o que propoñemos, non vamos a aprobar isto, xa vos lo dicimos tamén, porque consideramos que o estudio non está completo nin reflexa toda a problemática que hai nesta taxa. Gracias. Bueno, nós atopámonos nunha tesitura complicada. O primeiro é que vemos o déficit inmenso
do que se recauda do lixo frente ao que temos que pagar. E vemos que a lei nos obriga a adaptar a cota que se paga, a cota que nos lle xiramos aos usuarios, a cota que nos lle pagamos á empresa. A nova lei di que hai que pagar polo que se xera. Entón, a cota fixa non se entende moi ben que quede amparada na nova lei de residuos. Pero que a nós, outra das cousas que nos xera conflicto é que sí que é certo que levamos dende o ano pasado xa dicindo que hai que actualizar esta cota, é que en numerosas veces eu me referín á concelleira de Facenda para que fixésemos unha actualización conxunta entre o Departamento de Medio Ambiente e o Departamento de Facenda. Ese traballo conxunto nunca chegou a levarse adiante, por moito que nós insistimos, por moito que eu lle insistín en que había que cambiar os distintos rangos, porque non xera igual un despacho que un comercio, que un establecemento de hostelería, e que se cada quen ten que pagar o que lle corresponde, hai que adaptarse realmente ao que produce cada domicilio. Cada domicilio, cada establecemento, perdón. Xéranos conflicto porque nós creemos que debe haber lealdade institucional, pero utilizando unha frase que utiliza moito a portavoz do Partido Socialista, a nos deron unas lentejas. Nos dixeronos, isto é o que hai, e eu propúxenlle, sigamos traballando e traíámolo a setembro, que estamos a tempo de aprobar a ordenanza en setembro. Traballémola, actualicémola, démoslle unha volta máis para encaixala a lei, e actualicemos o censo, porque efectivamente ese censo é deficitario. En conversas entre vostede máis eu, vostede díxome, non temos persoal para actualizar o censo. Eu dixen, pois igual temos que recurrir a unha empresa externa para que nos faga o censo, e eu creo que sería totalmente xustificado, porque o que se pasaría a recaudar compensaría de sobra o que che pode cobrar unha empresa externa por facer un censo das vivendas e dos locais e da hostelería. Non é un traballo que nós non podemos facer co persoal que temos, porque o persoal municipal é moi escaso, pero que non sería un traballo extremadamente caro e que quedaría de sobra compensado co que se pasaría a recaudar. Pero nós non obtivemos esa volta, nin con un churrasco. De feito, ninguna comida se falou desta actualización. E fala a señora González, a señora Maica González, e dame rabia ter que darlle a razón, pero é que esa modificación de cartos que se trouxe a comisión informativa, eu vina na comisión informativa. Esa modificación a min enseñouseme na comisión informativa. Démoslle moitas voltas sobre que facer ou que non. Eu voulle lanzar a proposta de que deixe a subida sobre a mesa e traíamola a setembro, traballada, ben elaborada, e reflexando a realidade do gasto e reflexando o censo. Porque pódese facer, hai que poñer as pilas, pero pódese facer. Podemos adaptar dentro do posible a norma, e podemos adaptar a norma e podemos adaptar o censo. Eu propóñolle retirala, traballémola e traíamola en setembro. Se non, nós ímonos a abster. Señor Lago Álvarez. Bien. Vamos a ver, asunto tratado na comisión informativa. Eu creo que a falta que aquí se está mencionando de poñer o censo en orden, que era moi importante poder facelo. Para mirar isto, eu ando ben repasando as ordenanzas de C, de Noia,
de Outes, de Porto do Son, bueno, unhas e outras ordenanzas para ver o que había. Hai grandes diferencias entre unhas e outras e, sobre todo, no volumen económico. Aquí dá a impresión de que se fixo encima do que había. Encima do que había, dá de sí café para todos. Se vamos a algún sitio grande, pois, cando se fala de viviendas e outro tipo de actividades, se aplican coeficientes. Me refiro moi concretamente que aquí Café para Todos, a vivienda teña unha persona dentro vivindo, 2 ou 3 ou 4 ou 5, que todos van pagar igual. O que non é en absoluto, pois non resulta nada xusto, non xenera a mesma cantidad de basura unha persona que 4 personas. Por outra parte, hai un detalle a ter en conta, que a novembro de ano 2024 o CERA, Censo Especial de Residentes Ausentes, era casi 1.900 personas. 1.900 personas que pertenecen ao censo, que está en algún momento pertenecen ao censo e que estou seguro que a mitad deles son residentes que foron no seu momento residentes en Muros e que por razóns determinadas ou estar fora de país teñen que estar matriculados, censados nos respectivos consulados. De 1900 eu estou por decir que a mitad son de xente que ten as súas casas aquí, pero bota prácticamente todo o ano do señor o bota fora. Me parece un tanto injusto a estas personas pois cobrarlle o 100% como se estuveran vivindo e xenerando basura todo o ano. No que respecta aos, como lle chama aquí, chamalle grupos ou non sei como lle chama. Bien, no que se respecta a restaurantes, hoteles, campis, supermercados, estabelecementos comerciais, tumbatal, oficinas bancarias, xa se falou aquí dos bancos. E non vou ser eu quen veña aquí a defender os bancos, pero é un pouco de sentido común pensar que unha oficina bancaria non xenera a mesma basura, o mesmo lixo que pode xerar un camping. É dicir, que aquí habría que facer unha distinción de algún tipo. Se falamos, por exemplo, de Noia, falamos de Noia, falamos de, concretamente, o que son centros industriales, aí se vai a factura por miles de euros. Porque un centro comercial do tipo dos que hai aquí genera moita basura. Tal vez isto habría que refacelo de alguna maneira, refacelo para que non houvese estas grandes diferencias. Cando falamos, por exemplo, lle chama aquí, como lle chama, un establecimento, un profesional, abogado, procurador, arquitecto, ingeniero, notario, bueno, o que sea, o resulta que ven pagando o mismo que un bar. Non ten moito xeito. Efectivamente, iso está feito desde fai moitísimos anos, pero tal vez sería importante darlle a isto maduralo un pouco máis. E acaba de pedir que retire para en setembro, e o pido eu expresamente. E votamos como é de preceptivo, que quede sobre a mesa para recompoñer isto un pouco. Ben, Eu pido expresamente. Vou facer un inciso, porque xa hai dúas peticións, a miña e a do señor Lago Álvarez, de que o punto quede sobre a mesa e se siga traballando no camiño. Todos entendemos que hai que actualizar a cota, pero fagámoslo adaptado ao que, non vou argumentar os motivos de por que deixalo sobre a mesa, porque agora mesmo non me corresponde facer eso, pero sí que temos que votar
a retirada do punto para traelo noutro... A retirada do punto? Si, hai que votala, porque hai dous concelleiros que pedimos deixar o punto sobre a mesa, non a retiralo, deixalo sobre a mesa. Hai dous concelleiros que pedimos deixar o punto sobre a mesa, entón ten que pasar a votarse. Leo o artigo que o regula, o artigo 92, calquer concelleiro poderá pedir durante o debate a retirada de algún expediente incluído na orde do día, a efecto de que se incorporen ao mesmo documentos ou informes e tamén que o expediente quede sobre a mesa aplazándose a súa discusión para a seguinte sesión. En ambos casos, a petición será votada tras terminar o debate e antes de proceder a votación sobre o fondo do asunto. Se a maioría simple votase a favor da petición, non haberá lugar a votar a proposta de acordo. Entón, vamos a seguir debatendo a proposta e antes da votación hai que pasar a votar a retirada do punto e deixalo sobre a mesa. Señor Lago Álvarez, quer continuar coa intervención que estaba facendo? Non, simplemente un inciso, fixen a petición á vista de que usted non o fai, pero usted pode, como alcaldesa presidenta, sin necesidade de votación, usted compuxo a orden do día, pode retirar o punto no momento que queira. Si, eu podo retirar o punto, pero eu pido que teñamos paz, que é importante. Exactamente. E como vexo que vostede tamén o pide, sí. Habémonos de entender e todo, señor Lago Álvarez. Vamos a proceder co debate. E antes da votación, votaremos se o punto queda sobre a mesa. Señora González. Seguimos co debate ou votamos? Sí, é que temos que proceder co debate e antes de votar, vaise votar si queda o punto sobre a mesa ou non. Non ten sentido, pero bueno. É o que di o artigo. Non tiene sentido, pero vamos a seguir con el sin sentido, porque isto todo é un sin sentido. Artigo 92. Cualquier concejal podrá pedir durante el debate la retirada de algún expediente. Seguimos debatiendo. Además, me apetece mucho decirle que es mentira, que ella no propuso nada de que lo hiciéramos con medio ambiente. Muchas de las miles mentiras es otra. Bien. Así vamos, o sea... Lo que no puede ser es que ponga en mi boca cosas que no son verdad, porque ni es cierto que propuso nada, ni es cierto que la primera vez que lo vio fue en la comisión informativa. Tampoco es cierto. Pero nos, desde o Grupo Socialista, por responsabilidad, é certo que estamos de acordo con que isto debería vir co censo depurado. A depuración dese censo non é un traballo do mes de agosto, nin dun mes, nin de dous. É un traballo que hai que contratar unha empresa externa para que o faga, porque non temos capacidade no Concello para facelo, e iso ten que facer unha labor de campo. Imaginadvos facer un censo electoral que non se fai en 15 días nin un mes. Isto vai nos chegar a que xunio do ano que ven teñamos sin actualizar a taxa do lixo, co cal a ver como nos cuadramos a conta xeral e o resto dos ingresos cun pufo de 600.000 euros e que previsiblemente virán as reclamacións do resto da mancomunidade, que aínda non chegaron. Entonces, desde esta concelleira non o fixo constar aquí, porque non me parecía xusto pagar a xente algo que de momento non sabemos nin os números que son, nin cando vai a ser. O que sí me parece xusto é que o Concello de Muros e os veciños e veciñas de Muros teñan a posibilidade de que se lle recolla o lixo, de que se lle den os servicios básicos e de que teñamos unha conta para poder facer eso. Si a señora alcaldesa, de forma tan altruista, di agora que quería facer ela con medio ambiente, como cando fixo a presentación dos petroglifos, que non o fixo medio ambiente, que o sacou de unha señora que fixo un estudio e tuvieron los santos, como se dice, el santo valor de publicarlo como se fuera dellos. En este caso non foi así. O sea, en este caso, eu creo que isto é unha rabieta da señora alcaldesa e do grupo do BNG que vai facer sentir o pueblo de Muros. Non estamos falando de un capricho nin de unha broma. Estamos falando de que se para o ano non facemos a subida hasta que en xuño, polo menos, teñamos a posibilidade de facer ese estudio exhaustivo e seguramente baixar estas cuotas que vamos a aprobar agora, porque vai haber
polo menos un 40% máis de recibos de lixo, seguramente vai haber un 40% máis, e vai nos dar para poder adaptar estas cuotas. Pero se a intención da señora alcaldesa é deixar o Concello de Muros sin estes ingresos e sin cubrir mínimamente a necesidade da recollida de lixo, pues bien por el BNG, que fagan o que vexa. Pero eu creo que isto hai no que levar agora, porque se dixéramos en el mes de agosto se puede hacer ese estudio de ese censo e elaborar ese censo, eu ahora mismo deixaba sin necesidade de votación, retiraba o punto. Pero todos somos conscientes aquí neste pleno que un traballo de campo como ten que ser este, de actualizar un censo, fan falta 4 ou 5 meses para facelo. E o Concello de Muros non nos podemos dar o luxo de estar 5 meses sin poder actualizar e cubrir estes 600.000 euros que nos veñen da mancomunidade. Despois dirán, desde o BNG, problema del PSOE que nos llevan ellos. Pero tamén é problema do PSOE, que non é problema do PSOE, que bota man a caixa e se preguntarlle a concelleira de Facenda si se poden gastar esas caras. Vale, entonces, cando chegamos e vemos que pasa cas partidas, pois tuvéronse que gastar. E a culpa non é deles, a culpa é do interventor, sempre é do interventor, que é o que dispón dos cargos. Co cal, desde o Partido Socialista, e en base á responsabilidade, vamos deixar o punto de orden do día, e se alguén vai a votar en contra e cree que se pode esperar hasta xuño, hasta setembro, a facer esa nova modificación, pois que voten a favor. Rematou? Sí. Partido Popular? Bueno, a mí me parece insólita e bastante grave esta situación. Estamos vendo que dos puntos que serán na orden do día o equipo de goberno pois va por libre. Cada un vai a súa conta e ademais a sensación que dá é que isto pois é unha vendetta total e absoluta do Bloque, despois de facerlle acusacións veladas á concelleira señora Maneiro de que o GES non actualiza as súas tarifas, pois acaban de rematarle la faena as señoras. Eu non sei o que vostedes van a decidir. A nós, o comentamos, cando se aprobou o PEZ, brindámonos a aportar na medida en que quixeran e nós pudéramos cousas que entendemos que se podían facer mellor e de outra maneira. A actualización do censo, de feito, foi unha das que citamos en aquel momento, non solamente deste, sino de outros censos fiscais que se manexan no Concello. Como digo, nos parece totalmente insólito o que está pasando en este pleno. Isto non é unha xunta de goberno, isto é o pleno da corporación. E que vostedes estén con estas actitudes, pois resulta bastante chamativo. Somos conscientes de que a lei exixe, unha lei, por cierto, que non aprobou el PP, señora Lago, exixe a súa da tarifa e os axustes que haya que facer, pero non estamos en absoluto a favor dunha subida lineal do recibo do 40%, sin máis, isto non é unha modificación da ordenanza, é unha subida, sin máis, da cuota e nada máis. Tamén entendemos que é insólito o que está propoñendo a señora alcaldesa, porque en esta corporación sempre se permitiu que a persoa que presenta unha moción tuvera a potestade de retirarla ou non sin obligarlle. Vale, isto é a primeira vez que pasa aquí. A primeira vez que pasa aquí. Aquí sempre se permitiu que a persoa que presenta unha moción, si quería retirase e se non, continuase con ela. Eso de que ustedes pretendan impoñer a súa vontade, ademais utilizando o señor Lago, é bastante feo, pero bueno, vostedes saberán o que fan. Me parece absurdo completamente que nos poñamos a debatir o contido, o texto dunha ordenanza que parece ser que van a retirar, parece ser,
Entonces, bueno, isto cada día é, vamos, e despois decía vostede que vostede dirixe os plenos con orden e concierto. Vamos, que venga Dios e lo vea. Isto é inaudito. Desde que eu teño memoria non recordo estas situacións no pleno. Nada máis de momento, moitas gracias. Ben. Señora Monteagudo, a lei de residuos non a aprobou o PP, non? É unha transposición da normativa europea. Non aprobou o Partido Popular, foi As normas fiscales tamén. Bueno, daquela maneira. O dito, é unha transposición da normativa europea e que pretende precisamente ser xusta e que pague quen xenera. Non nos corresponde, bueno, podemos dicir se a lei nos parece ben ou non, pero ao final hai que aplicala, a norma é así. Sobre a posibilidade de votar se un asunto se retira ou non, aquí xa se fixo, de feito creo que foi no pleno pasado, no tanatorio, na proposta do tanatorio, o señor Lago Álvarez pideu que o asunto quedase sobre a mesa e votouse se o asunto quedaba sobre a mesa ou non, porque é algo que ven regulado na norma. Ben regulado na norma, no momento no que se pide, pois hai que votar bueno, hai que votar, está así regulado na norma. Eu podo pedilo, o señor Lago Álvarez pode pedilo tamén, e evidentemente se está regulado na norma hai que cumplilo, non é máis. É o que ten, ter que cumplir as leis, cando nos gustan e máis cando non, é o que ten. Señora González, cantas veces lle dixen vámoslo levar a setembro, que chegamos a tempo? E a súa resposta foi, por que lo vamos a dejar para septiembre se podemos traerlo ahora? Si non podemos esperar hasta septiembre. En septiembre... Es que non podemos, en septiembre non tenemos censo. Señora González, por favor. Que parte non entiendes? Señora González, por favor. Darde as formas. Que formas? Señora González, por favor. Se non me moví, que formas? Señora González, vou na ter que chamar a orde. Por certo... Señora González, por favor, vou na ter que chamar a orde. E votarme. A terceira. Eu non voto a ninguén a primeira, nin sin chamar a ninguén a orde. Me parto de risa. Señora González, por favor. Díxenlle varias veces vámoslo levar a setembro e traballámoslo en setembro, porque para modificar a ordenanza non temos... Na modificación da ordenanza non ven a modificación do censo. A modificación do censo pódese facer ao mesmo tempo que se modifica a ordenanza. Que dices? Señora González, por favor. Señora González, por favor, garde as formas. Non quero ter que chamar a orde outra vez. Por favor, garde as formas. Como lle digo, o censo é independente da ordenanza. O censo hai que elaboralo, pero o censo non está recollido na ordenanza. O censo é necesario para saber canto se ingresa. Pero a día de hoxe nós temos unha ordenanza que está totalmente vixente con un censo que está desactualizado. Eso non impide cobrar as que están no censo, evidentemente. Pódese modificar a ordenanza antes de ter a modificación total do censo? Pois sí, pódese. É o que temos aquí. Non, aquí o que hai é unha subida. Non. Sí, aquí hai unha subida, non hai unha modificación da ordenanza. Hai unha subida que nin siquiera é igual para todos os tramos. Hai unha subida que nin siquiera é igual para todos os tramos. Non se modifican os tramos, non se modifican as características dos distintos tramos. E aquí xa se comentou, vale, unha ordenanza feita fai moitos anos non recolle a realidade de quen xenera, porque non recolle a realidade de quen xenera. A min, sin ir máis longe, unha das cousas que me chama a atención é que un despacho profesional pague máis que unha vivenda, cando todos sabemos que un despacho profesional no que pode haber unha persoa traballando, o que é un despacho xenera menos que unha vivenda, porque é así. Pero está contemplada así esa modificación na que se modifican os tramos, sí que é unha modificación na que hai que traballar máis en profundidade, e que é independente do censo. O censo vai ser a ferramenta que permita cobrar, pero o censo non está recollido na ordenanza. Son dúas cousas independentes que están conectadas, porque son necesarias, pero que están conectadas. Eu xa llo dixen, vamos a traballalo en conxunto, dixenllo varias veces. Señora González, vaime dicir que non lle dixen que o levábamos a setembro, díxome vostede para que lo vamos a llevar a setembro se lo podemos... de hacerlo con medio ambiente. Non dijiste nada de eso. Estás poniendo cosas aquí que yo no dije.
como sempre, e así que va, despois, vai que chamar a la Guardia Civil. Señora González, segunda vez que a chamo a orde. Vale. Ben, pois o dito, o censo é independente de ordenanza, a nosa proposta sempre foi modificar os tramos e dixenllo por varias veces. Vostede a min ensinoume a última modificación na propia comisión, de feito, así é que a providencia da alcaldía fai referencia á primeira modificación, a modificación que vostede presentou na comisión, ben asinada única e exclusivamente pola tesourería, non ben asinada pola alcaldía, porque a alcaldía veuna na comisión. A alcaldía veuna na comisión. E vostede utiliza moito a frase de a nosotros lo que non nos poden dar son lentejas. E dixo, oye, as lentejas están moi ricas, pero no plato da comida. Non no plato. Entón, pola nosa parte, eu xa lle digo, nós ímonos a abster. Nós, si se vota, ímonos a abster. E lo aprueba usted. Como nos di a nos tantas veces. Señor Lago Álvarez. Bueno, vamos a ver, así que se queda clara unha cousa. Se fala de que en veces anteriores quen presentaba unha moción que podía retirala ou non se retiraba, etc. Estamos tratando, non é unha moción, é un punto de orden do día. É un punto de orden do día, non se trata de unha moción. Por outra parte, cando digo de deixalo sobre a mesa, eu sei, teño certeza de que é moi imposible facer un novo censo, correxir ou tumbatal en un mes ou un mes e medio ou 2 meses. Estou pedindo que o que chamades ou que chaman os diferentes tramos, que se estudie a posibilidad de correxilos. Eso se fai sen nada, como que en 2 días. Aquí de isto prácticamente todos son viviendas. E todo o que se aprobe vai a ser completamente provisional. Na dichosa comunicación que no seu momento enviou a Mancomunidade, os di claramente que o carto que se aceptou pola alcaldía a pagar, que representa, xa se dixo aquí, algo máis do doble do que se pagaba, é completamente provisional. Dicir, entonces, además dos costes ordinarios, un xeto de tal, bien, definitiva, é dicir, se pido que se quede sobre a mesa é que volva a pleno e pode volver incluso en agosto en algún momento reordenando o que son os grupos, non outra cousa. O de proceder a recensar, complicado. En tan pouco tempo, complicado, imposible, vamos. Gracias. Señor Lago Álvarez, rematou? Sí. Ben, señora González, pecho punto. Bueno, está claro, señor Manolo, que non sabe que estamos hablando, porque fixemos durante casi 4 meses, estuvemos facendo ese traballo para poder deslindar, vamos chamar así, as vivendas dos locales profesionales e de todo eso. É humanamente imposible, porque os recibos, ven un recibo con un nombre, e resulta que é calle ancha número 8. Na calle ancha número 8 hai unha vivenda, hai unha sociedade, hai un baixo con unha librería e hai non sei que. Entón, esa casa ten que levar 2 recibos, vale? E iso é o que tratamos de facer. Que fixamos unha subida lineal, non é certo, isto non é unha subida lineal, fixamos a subida máis equitativa que creemos posible, vale? Entonces, cal é o problema? O problema é que hai que xerar, cando nos empecen a pasar as cuotas do lixo, despois vamos mirar para arriba, porque aquí todo é así, aquí todo é para mañana. Hai un problema en contabilidade, mañana, hoy non. Cuando nos llega el problema, nos llega por aquí. Y con esto va a pasar exactamente lo mismo. No podemos permitirnos el lujo no Concello de Muros de non ter uns recibos subidos. Mentras tanto, non facemos esa depuración do censo. Cando teñamos a depuración do censo, vámoslo cubrir
con creces, seguramente porque se vai a multiplicar, vai subir un 40% máis o número de recibos. Pero quen non entende, non entende. Entón, non ten que ver a ordenanza co censo. Como non vai ter que ver se queremos adaptar as cuotas ao censo? Queremos adaptar a realidade. Eso non se hace en 15 días, ni en un mes, ni en 3 meses. Ese é un trabajo de campo, porque non temos de onde sacar esos datos. Chamamos a Diputación e pedimos os datos, non los tiene. Teñen o censo do IBI, que tampouco nos vale. Vale, porque é o mismo. O censo que estábamos usando, o censo do IBI. Pero quen non traballou en isto, e quen agora, de forma caprichosa, di, pois non lo vas a aprobar, pero que non son eu que non ten que aprobar. Isto é un persuicio para todos os veciños de Muros. E non o medimos así. Cando facemos este tipo de cousas, que fan máis de unha, vale? Non pensan nos veciños. Pensan en que, non sei, é que non sei como vamos a asumir estas cuotas. Acabamos de aprobar a conta xeral cun déficit importante. Como vai a ser a conta xeral do ano que ven? Como vai a ser? Mientras a señora alcaldesa está pensando a ver si para el mes. Porque que de todos que se ha sabido que ten 15 días de vacacións eu tamén. Con lo cual, 15 días de agosto ya no estamos. No importa. Se hace Navidad, que es más bonito que hay nieve. É que todo é así. Entonces, no podemos darnos ese lujo. Temos que aprobar a subida, ou donde non aprobemos a subida, non nos queda outra, máis que aprobar a subida do lixo, porque non temos con que pagalo. Viste desas contas. Non tenemos con que pagar. Aquí todo é así. Nos dá igual. A nós non. O Partido Socialista non. Por iso trouxemos a subida máis equitativa que consideramos para non encontrarnos con ese gran problema. Despois a manifestación de que ela veu, no, eso todo es mentira. O sea, ella, cuando no hay nadie delante, puede decir lo que quiera, porque después al final tiene que retrotraerlo para atrás y decir, bueno, pues, tampoco diga mentira, di, bueno, seguimos para bingo. Entonces, esto é unha cousa seria, unha cousa moi seria. Temos de dar servicio aos veciños. Vamos a ter que seguir dando, porque se non pagamos, non nos recollen o lixo. Bien, eso sí le interesa, porque es medio ambiente. Entonces sí le interesa. ¿Con qué lo vamos a pagar? Facenda. Eso ya no importa. ¿Vale? A eso es a lo que jugamos. E neste concello non se pode xogar a eso, porque estamos xogando co servicio dos veciños e con todos os veciños. Entonces, o Partido Socialista vamos a intentar aprobar isto, aínda que sea con 2 votos. Vamos a intentar aprobarlo. Porque é necesario. Tamén que a promesa de que tan pronto salamos de aquí, vamos a intentar empezar a depurar ese censo para conseguir, como moito no plazo de 6 meses, ter ese censo depurado e unha nova proposta que seguramente vai ser menos gravosa que esta. Eso é a proposta do Partido Socialista. Ben, rematou? Sí. Vale, pois o primeiro que imos facer vai ser que o punto quede sobre a mesa, vale? E dependendo do que se decida, pois pasarase ou non a votar a proposta. Votos a favor de que o punto de debate quede sobre a mesa. Abstencións? Votos en contra? Ben, pois entón, votos a favor de aprobar a proposta de subida da taxa, bueno, de modificación da ordenanza. Abstencións? Votos en contra? Pois queda desestimada a proposta de aprobación da taxa, de modificación da taxa. Ben, pasamos agora ao punto de mocións de urxencia. Hai mocións de urxencia? Teño unha moción de urxencia, alcaldesa. Perdoádeme 2 minutiños, Sí. que teño que ir ao baño. Tamén vai salir. Vale, pois facemos un receso dun momento. Ei,
Vamos ao pleno despois deste descanso duns momentiños. Presentou o señor Lago Álvarez de Muros Centrado unha moción por urxencia. Señor Lago Álvarez, por favor, expoña a urxencia. Sí, bien. Moción trata da solicitud de participación en visitas institucionais. En diversas ocasións se produciron visitas institucionais ao Concello de Muros por parte de outras administracións públicas, tales como Consellería, Xunta de Galicia, Delegación do Goberno, Diputacións, autoridades e incluso algún líder político, moi concretamente a señora doña Ana Pontón, alá polo mes de xuño. Que algunha destas visitas, malia ter carácter público e institucional, non contaron coa invitación ou comunicación previa a todos os membros da corporación, ou, polo menos a min, o que se pode considerar unha omisión das normas básicas de cortesía institucional e de respeto ao principio de igualdade e representatividade democrática, que según o artigo 23 da Constitución Española todos os representantes públicos teñen dereito a participar nos asuntos públicos en condicións de igualdade. Isto é sobre a urgencia? Sí. Sí. Ah, sí? Que o artigo 76 da Lei Reguladora de Réxime Local recoñecen a obriga de facilitar o exercicio das funcións. Bien. Solicito que o Pleno da Corporación acorde que por parte da Alcaldía se garante no sucesivo que todas as visitas oficiais ou institucionais ao Concello de Muros sexan comunicadas e abertas á totalidade dos membros da Corporación. Esa é a cuestión. Vale, pero a urxencia... A urxencia, sí, que quixen presentar en junio e non se pudo presentar porque non chegamos a orden a tratar este punto do orden do día. Bueno, debatimos sobre a urxencia. Señora Monteagudo. A mí me parece que máis que dunha cuestión de urxencia é unha cuestión de educación, pero son eu a maleducada, señor Lago, parece ser. Ben. Bueno, despois da espléndida do espléndido comentario sobre a urxencia da señora Monteagudo, a ver, se a quixo presentar por urxencia en xuño, daballe tempo de presentala agora pola vía ordinaria, pero bueno, pola nosa parte non hai problema en debatilo. Pois nos coincidimos non exactamente que a señora, que a representante do Partido Popular, senón que se chama respeto institucional. E é unha falta de respeto institucional non avisar cando hai unha visita institucional. Non a señora Ana Pontón, que non representa ninguna institución, a ninguna. Primeiro eso, segundo... Sobre a urxencia. Isto hablan de la urgencia, que no es urgente, porque no va a volver la señora Ana Pontón. Y si vuelve ya nos vamos a enterar por la prensa del Concello. O sea que no creo que sea urgente. Porque ahora no va a ir ninguén, ahora en verano no va a ir nadie, Manolo. O sea, ¿qué urgencia tienes tú? Quería ver a Ana Pontón, ¿la chamastes? Señor Lago Álvarez, volvo ao seu turno. Volvo ao meu turno. Sí, bueno, refírome que lle toca de novo, sobre a urxencia. Non máis, é dicir, tempo, abondo, pero se o presento con tempo, igual usted pode considerar que non é unha moción, senón que é un rogo. Entonces, para evitar eso tamén. Ben, Partido Popular? Nada máis que comentar sobre a urxencia. Señor Lago Álvarez, pois, teño dúdas de se é rogo ou... Teño dúdas, de se é rogo... Diga la secretaria. Que lo diga la secretaria. Non fai falta, digolle eu que teño dúdas de se é rogo ou moción, non lle vou dicir que non, pero pola nosa parte non hai problema ningún en debatilo. Partido Socialista? Nada. Ben, peche o seu turno de intervención sobre a urxencia. Non teño máis que aportar ahora mismo. Ben, votos a favor da urxencia? Abstencións? Votos en contra? 5-7. Entón non corresponde debatir a moción. Claro que o papel aproveito todo, Como? Bueno, algunha moción de urxencia máis? Ben, pois entón pasamos
O punto noveno, dar conta das resolucións da Alcaldía número 536/2025 do 2 de xuño ata número 622/2025 do 30 de xuño de 2025 e da Xunta de Goberno Local número 13 de 11 de xuño de 2025 das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. 10. Rogos e preguntas. Quedou pendiente unha pregunta do Partido Popular do mes de maio. Rogos e preguntas do Partido Popular. A portavoz do Partido Popular pregunta se Bandeira Azul permite a realización de fogatas nas praias. Se ben é certo que a autorización de fogueiras nas praias non é competencia do Concello, os criterios de Bandeira Azul recollen recomendacións explícitas en referencia á celebración de festividades como son a de San Xoán. En este aspecto, a Guía de Interpretación de Criterios de Bandeira Azul para Praias 2025 di literalmente: guía para la celebración de eventos relacionados con las fiestas de San Juan y similares en las zonas de baño. Se aconseja buscar la colaboración de los establecimientos que prestan sus servicios en las zonas de baños, bares, chiringuitos, etc., para el uso de vasos reutilizables mediante un sistema de depósito, de forma que los consumidores adquieran el vaso por un valor simbólico y lo reciban de vuelta cuando lo devuelvan al bar o en el chiringuito en cuestión. De esta forma se minimizan los residuos generados. Es igualmente interesante repartir ceniceros portátiles. Se recomienda que el ayuntamiento controle el uso de madera para las hogueras o incluso lo provea para evitar que se quemen maderas con productos químicos y o con elementos punzantes. Sería interesante llevar a cabo una campaña de concienciación previa a la celebración para evitar el uso de pequeños aparatos pirotécnicos cuyos residuos quedan en la zona de baño después de la fiesta. Isto é todo canto Bandeira Azul di en referencia ás fogueiras nas praias que, da súa pregunta, imaginamos que sería polas festividades de San Xoán. Se non era por eso, pois non sabemos a que podía. Pero os criterios de Bandeira Azul sobre fogueiras nas praias din isto, non as proíben, tampouco é dicir que as aconsellen, pero sí que dan recomendacións de como levalas a cabo. Ben, rogos e preguntas para este mes de xullo. Partido Popular? Bueno, pues vamos a empezar por as preguntas que tiñamos pendentes para o mes de xuño. Queríamos preguntarlle naquela ocasión algo que xa comentamos hoxe, si a Diputación da Coruña aprobou a subvención nominativa para os parques de Esteiro e Louro. Xa lle contestei, chegou un requerimento. Non me contestou. Pregúntolle, aprobou a Diputación de A Coruña a subvención nominativa para os parques de Esteiro e Louro? Chegou un requerimento de corrección. O sea, no. Vale. Estamos en prazo de correxilo. Xa. Yo non sei. Chegou fai uns días. Pero yo non sei. Sí, pero los outros proxectos se corregen con decretos e ese no. Vale. Moi ben. Teníamos preguntar tamén por esa visita institucional da señora Pontón e gustaríanos saber a que institución viña representando. E que foi o que trouxo para o noso Concello. Pois a señora Pontón é a líder da oposición no Parlamento de Galicia. Bueno, anunciouno como unha visita institucional. Aparece así na página do Concello. Queremos saber a que institución viña representando. Pois ven representando, é unha das representantes do Parlamento, ven representando o Parlamento. O Parlamento? Logo, señora Monteagudo, a ver si non está no Concello de Cospeito, está no Parlamento de Galicia. Cando ven Bernardo non lle fixestes unha foto. É parlamentario. Preguntaremos no Parlamento de Galicia se é verdad que viña representando o Parlamento. Ni siquiera. Pois pregunte. Porque vamos. Pero Bernardo... E non había cámara. Bueno, pois por certo, pois mentras vostede se paseaba ca señora Pontón, pois nós estábamos recibindo queixas a montóns. Seguimos recibíndoas de veciños pois polo estado de camiños, de estradas desde o Mallo hasta o Ancoradoiro, desde a Velleira hasta as Serres, que non hai lugar que se libre, vale? Entre baches, maleza e coches campando as súas anchas, pois, os problemas de mobilidade pois son xa un auténtico calvario para os veciños. Entonces lle rogamos que nos detalle un plan de limpeza de viais e, a ser posible, que faga unha sinalización adecuada, sobre todo pois nos accesos a Xalfas e a Área Maior, que agora mesmo son un auténtico escándalo de coches. Hasta se suben
os sitios e traspasan todas las fronteras. É un rogo, verdad? Sí. Pois o señor Lago Álvarez di moitas veces que hai que debatir os rogos, entón eu voulle contestar. E se quer algún grupo máis intervir no debate dos rogos, que o diga que intervén, non hai problema ningún. É difícil controlar o tráfico, está sendo moi difícil. A realidade é que é moi difícil controlalo. Pasamos con a señora Pontón, é máis difícil, non? Señora Monteagudo, por favor, é moi difícil Estamos controlalo. debatendo, non? Sí, pero señora vamos a Monteagudo, debatir. pero hai turnos de palabra vostedes puxo e agora ten que escoitar a réplica. É o que ten. Os debates, inda que sexan debates, teñen que ser ordenados. É moi difícil ser capaz de controlar a afluencia de tráfico, porque verá, agora mesmo contamos con 3 policías municipais. Hai 3 axentes municipais. A última vez que entrou un policía local neste concello foi 2011. No, con nos Máis ou entrou menos. señora Lao. Fixemos un fixo discontinuo. Bueno. Si quere decir, diga Primeiro, as cousas completas. non é Diga unha... as cousas completas. Señora Monteagudo, é que non é un axente, é un auxiliar. Claro. É É un policía auxiliar. local ou non? Pero é un auxiliar. Ai, E sabe hai que matizar agora. É que hai que matizar, porque non pode facer turnos el só. Mire claro. que cousas, E resulta que vostedes sabían, bueno, sabían vostedes, mas sabían todos, porque... Vostedes tamén. Non, señora Monteagudo, vostedes sabían que o persoal da policía local estaba próximo á xubilación. Ou non o sabían. Eu imagino que o sabrían. É que, de feito, nada máis centrarnos, o mesmo día que nos entramos, xubilouse un dos policías locais. Vostedes deixaron unha oferta de emprego público aprobada do ano 23, no que non contemplaban ningunha das prazas de policía local. As prazas de policía local que se contemplaron na oferta do emprego público contemplou na este goberno no ano 2024 e estáse traballando para conseguir... Las teníamos nosotros en el presupuesto, ¿eh? En el presupuesto nuestro las teníamos, 2 plazas de policía local. No orzamento, claro que estaban. Orzamento y presupuesto, pero en el sí. PEF tenéis que no se pueden convocar las vacantes. Señora Monteagudo, perdón, señora González, xa me lío. Es que hai debate, non? Claro, pero tamén ten que haber turnos. E a única que convocou plazas e creou plazas foi o Partido Socialista. Porque o BNG, cando gobernou co PP, tampouco as creou. Está segura? Está segura? Eu creo que non, Pois creo que cree mal, E cal que plaza creou? Eu creo que cree mal, pero bueno. Cal que plaza creou? Señora González, Pero espere, diga que lle doulle agora turno, muller, non se preocupe. Non é turno, estamos debatiendo, non? Pero os debates teñen turnos. Os Ai, debates sí. teñen turnos, é o que ten, senón é un jaliñeiro en vez dun debate. Pero muchas veces é así. Pero que plaza creou? Pero vamos a intentar non... Eu non vi ninguna. Nos últimos anos xubiláronse... A limpeza é unha cuestión da policía local. Señora Monteagudo, voulle ter que chamar tamén a vostede a orde. Pues, a ver, se estamos en turnos, estamos en turnos. Vámonos a comportar. Exactamente o día 7 de xullo do ano 2023, que foi o día que nós tomamos posesión, xubilouse un dos policías locais. O ano seguinte xubilouse outro. É o que teñen que cumplan os anos. Mais ou menos todos sabemos cando van a cumplir os anos. Non sabemos cando van a cumplir os anos os seguintes que se xubilan. É o que ten, sabémolo. Peleouse dende o primeiro momento para conseguir quitar as prazas. E non está sendo doado. Non está sendo nada doado conseguir quitar as prazas de policía local. Pero hai que ter unha... Señora Monteagudo, por favor, hai que ter unha previsión. Hai que ter unha previsión. A previsión non se pode facer dun ano para outro. Eu sei a día de hoxe que para o ano se van a xubilar outros 2 policías locais, entón sei que antes de que eles se xubilen é moi urxente cubrir as prazas. Vostedes tamén deberían saberlo, o que pasa é que vostedes xa sabían que non iban a seguir. Señora González, agora está no seu turno. Ah, sí? Sí, ahora sí. Mire, e que policía local creou el BNG cando gobernou con el PP? Eu creo que entrou unha praza daquela, Pero está... Non poña man no lume, pero creo que sí. Non é verdad tampouco. Otra mentira, no es verdad. Mire una cosa, los únicos que creamos plazas en la policía local fue el Partido Socialista y los únicos que dejamos plazas en el presupuesto fue el Partido Socialista. Cuando nosotros llegamos aquí y quisimos crear plazas de policía local, rotundamente no al BNG, ¿sí o no? Rotundamente no. Sí, porque había que esperar por la RPT.
E entón ahora nos encontramos así. Que pasa? Que a culpa non é nosa, nin vosa, de chegar aquí e encontrar a plantilla como la encontramos. Pero que xa tuvemos tempo de facelo, tuvemos. Que non lo hicimos, non. Que leva persoal que diga algo. Pode seguir con os No, que ten que falar o señor Lago Álvarez. Sí, sigue. Señor Lago Álvarez, quere Vamos a ver. replicar a este rogo? Vamos Si a se ver. debate, debatimos todos. Vamos a ver. Un rogo é o que é. Rogo é unha proposta de actuación. Se fala dunha cousa guata non sei que, guata non sei quanto. Policía local, Pontón, señora Pontón, unha cousa e outra non é así. Si o robo será sobre un tema determinado. Si o que queremos é chegar ás 12 e que non se poden facer nin robos nin preguntas, tal, aparte de todo. É dicir, a parte puramente administrativa, poden presentar os robos todos os membros da corporación. A alcaldesa é membro da corporación, pero non é alcaldesa. A alcaldesa lle corresponde, a presidenta da corporación, decir se discute ahora ou non se discute ahora. Se o que quere é seguir... Bueno, recordo a primeira intervención de hoxe por la tarde, 48 minutos. Me dá a impresión que o que non quere é o pequeno examen que supón pasar polos robos e polas preguntas. Ou que lle enseñemos uns e outros por dúcias e dúcias de como está este pueblo. O Concello no seu conxunto. Non teño nada máis que decir. Rematou? Pois, señora Monteagudo, continúe co robos e preguntas. Bueno, queríamos saber si son verdad os rumores que corren por o pueblo, que tanto no Departamento de Servicios Sociais como na propia alcaldía hai denuncias ou potenciais denuncias por actividades e actitudes dos seus titulares. Os rumores son rumores. Queremos saber si os rumores son certos. Eu digo, os rumores son rumores, dicía a canción. Non me contesta. Estoulle contestando. Entendo que entonces son verdad. Traer rumores. Porque vostede non nos desminte. Traer rumores a un pleno, pois, home. É o que ten cando non hai transparencia, que hai que traer rumores. Queremos saber quen está cobrando as entradas do cine. Señora González, pode contestar vostede? O cine é unha empresa contratada. E cobra as entradas? Sí, claro. Tamén queremos saber se as casetas que están instaladas no Porto teñen permiso do Concello. No, teñen permiso de portos. Pero teñen o logo do Concello? No. Nos carteles? Sí, sí, está por todo o pueblo, desde Esteiro hasta Louro. Os carteles... Pois puxeron sen ningunha autorización, porque xa lle digo, aquí díxoselle que non podían montar e foi Portos quen lle dou autorización sin preguntar no Concello. Si puxeron o logo do Concello, non teñen autorización do Concello para utilizar. Pois que sepa que están facendo unha utilización fraudulenta do logo do Concello. Pois non teñen autorización do Concello para incluir o logo. Xa que vostede non se entera, porque está todo o pueblo plagado de carteles, pero usted non se entera de nada. Vale. Queremos saber por que aparecen nas redes as xuntas de goberno local antes de dar conta pleno. Sí, eso tamén. E solamente algunhas, además, as que interesan. Pois publicouse a desta semana, ainda non dou tempo de publicar, publicouse a da semana pasada. Non, publicouse a do 16 de xullo. Foi a do 16, que foi a semana pasada. Foi o 16, a semana pasada... Bueno, foi dúas, perdón. Estamos a día 31, señora. Ten razón, foi fai dúas. O pueblo tampouco sabe cuándo está. Desculpe, ten razón, que foi a de fai dúas, pero publicouse máis ou menos a semana pasada. A desta semana ainda non se publicou porque non estaba lista tal. É un exercicio de transparencia e dicir que é o que vai a Xunta de Goberno. Porque igual... O que vai e como se vota. Dice que é a primeira vez. Dice o que se aproba e o que non. E o que se vota e quen vota. E o que se vota e quen non vota. Bueno, está moi bien que empiecen a practicar a transparencia, pero resulta bastante curioso que empezara xustamente en ese momento e xustamente con esa acta. Queremos saber tamén que pasa co mercadillo na Praza de Galicia. Pois o mercadillo da Praza de Galicia, bueno, da Praza de Galicia, mas de todo o mercadillo en xeral, está sendo moi complicado de controlar, en parte pola ausencia de persoal para facelo. Sí, é así. Somos conscientes de que houbo placeiros que se desplazaron do sitio que tiñan asignado
e hai que requerirlles que volvan a ocupar. Pero hai que ter persoal para poder requerirlles tamén. Eso non o fai a policía. Saberemos a ver se tamén son conscientes, porque vexo que non se enteran moito do que pasa polo pueblo, dos problemas que hai co punto de recollida de lixo na Xesta. Somos conscientes. E teñen pensado facer algo ao respecto? Pois estánse baraxando distintas opcións. Hai peticións da veciñanza de que se retire incluso, para evitar que volva a haber acumulación. A nos gustaríanos que a xente fose un pouco máis responsable e non acumulase lixo onde non debe, o lixo que non se debe acumular. Vostede sabe tamén como a min que é un problema recurrente, por desgracia, non é de agora, e que a solución é complicada, pero estáse intentando tanto concienciar como estar pendientes de cando se detecta algún depósito, vamos a chamar, de... Que están pendientes? Sí, estáse pendiente, claro que sí. Pois non sei. Non sei onde están pendentes, porque hai moitísimos vertedeiros incontrolados por todo o concello e non se ve nin a concienciación nin ese estar pendentes. Comentamos varias veces xa en este pleno que había un vertido no río da Chimpota que sigue indo á Praia do Castillo, que cada vez se vai agravando, que unido ao cheiro que hai en todo o concello, en todo o pueblo, polo menos polo casco, pois, bueno, teremos unha bandeira azul en San Francisco, pero aquí o que temos é pouca vergonza. E, bueno, queremos que tamén o señor Lago teña... Bueno, é un rogo porque xa sei que non me vai a dicir nada, entón, bueno... Tamén, por certo, xa que falaba antes tanto, temos queixas de varios traballadores que siguen sin cobrar os trienios, vale? Xa que vostede tanto presumía antes disso. E non queremos preguntar nada máis porque queremos darlle oportunidade ao resto de compañeiros para que podan preguntar tamén. Bueno, rematou? Sí, moitas gracias. Señor Lago Álvarez. Gracias, presidenta, gracias. Vamos a ver. A ver se son capaz, de maneira rápida, polo menos entregarlle estas fotos sobre os improperios estos. Teño pedido en un pleno e outro pleno que os decretos se traen medianamente ao mes do que se convoque o pleno. Volvo a pedir, pero vou pedir cas súas mismas palabras. Concretamente, no pleno celebrado o 10 de agosto de 2022, vostede fixo o seguinte rogo. A señora Lago, recollo que di ata, señora Lago roga que se envíen os decretos actualizados ata a data do pleno, xa que a transparencia non é moita, é menos con un mes de retraso. Señora alcaldesa, di que xa se falou que se enviar os decretos por mes completo por efectividade á hora de traballar. Lle fago, novamente, o rogo cas súas palabras. O que valía estando usted na oposición ten que valer ahora mismo gobernando. Bien, pásome do tema dos reparos de intervención. Ordenanza de feísmo urbanístico. A señora teniente alcalde, nunha entrevista que lle fixeron o 17 de xuño en televisión de Canal Rías Baixas, fala de que o goberno municipal está facendo, ou unha parte do goberno, elaborando ou pensando en unha ordenanza para combatir o urbanismo, o feísmo urbanístico no casco, e que, como consecuencia do incumprimento de que todo o mundo sea un mundo de feo, que se pode expropiar. É certo iso? Non é certo, xa que o di, vou aproveitar e explícollo, porque que ademais fai, non sei, haberá 2 meses ou así ou algo máis, saiu en prensa este tema. Hai un problema común na maioría dos cascos antigos de Galicia, mas en moitas cidades que non teñen casco. Cando hai un moble en malas condicións,
que non ten propietarios coñecidos, ou que os propietarios, aínda que sexan coñecidos, non fan as actuacións necesarias para manter un mínimo de salubridade, moitas veces xeran problemas aos colindantes. No noso concello tivemos un caso que saiu á prensa que, xeraba problemas de saúde pública tanto para os colindantes como para o exterior, porque de feito aumenta a poboación de ratas e ratos no concello. En moitos casos, estas ratas e ratos salen de fincas privadas. O que se contempla, calquera ordenanza tería que vir a pleno. Neste caso non se trata dunha ordenanza. A Lei do Solo de Galicia permite que en casos moi puntuales, no noso caso o que se plantexa non ten nada que ver co feísmo, porque entendemos que o feísmo pois depende tamén moito dos ollos de quen o mire. Hai xente que contempla que un edificio pode ser feo, pero si pode ser feo ou estar descoidado, pero se non supón un perigo de salubridade ou seguridade, pois non todo o mundo ten os mesmos posibles. Pero o que xa é distinto é que, pese a teren distintas ordes de execución ou demais, haxa propietarios que non fan nada, que non se moven ou demais, e que está provocando riscos para os colindantes. Si ben é certo que o dereito á propiedade privada de cada un é un dereito que hai que recoñecer tamén o dereito que ten o colindante de ter a súa propiedade sin recibir danos. Aquí o que se te plantexa son unhas instruccións recollidas e avaladas pola Lei do Solo. É un procedemento moi similar ao rexistro de solares que hai en cidades como Vigo ou como creo que a Coruña tamén ten o rexistro de solares. Ven sendo nese camiño. Non se trata de que estén bonitos os edificios, oxalá estivesen todos bonitos, pero non sempre poden estar bonitos, pero sí que no momento no que temos un edificio que está xerando problemas aos lindeiros, hai que actuar. É a responsabilidade do Concello actuar. Pódese actuar a través de ordes de execución e con multas coercitivas, pero eu son das que cree que se unha persoa non ten posibles e a multas vai ter menos posibles aínda. A Lei do Solo de Galicia o que permite unha expropiación a terceiros, é dicir, con as condicións... Casi me marcho, Vostede preguntou. Vostede preguntou, eu explico yo. Non é normal, eu quero intervir por alusión. A ver, vamos a respetar os turnos. Vostede preguntou. Sí, pero yo quero intervenir por alusión. Pero espere un momento. Muy bien, cuando acabe usted intervengo yo por alusión. Porque acaba de hablar de mí. Espere un momento. Perdón. Sí. Pero collo marcho, acabamos xa. Vostede preguntoume pola ordenanza. O que hai é Non teño máis que decir. Vale, pues ahora, señora alcaldesa, por alusiones. Dijo el señor Lago Álvarez que yo dije en la televisión, y es cierto, yo lo único que hice fue repetir lo que usted me dijo y el asesor jurídico del Concello. Porque primero dice la señora alcaldesa que cuando hay un problema con un colindante, la responsabilidad es del Concello, que no es verdad. Eso es una cuestión civil, pura y dura, y eso hay que subir al segundo piso. Cuando tú tienes problemas de humedades o de otra cosa con el de lado, esa es una cuestión civil entre dos particulares. Vale. Independientemente de todo eso, la señora alcaldesa estaba elaborando una ordenanza, no sé si aún estaba elaborando una ordenanza, y lo digo alto y claro porque es así, porque hablamos de eso en la alcaldía, estaba elaborando una ordenanza para evitar el feísmo, efectivamente. Y dijo, el señor asesor jurídico y ella, dijeron que la única solución, que como había muchas casas que no tenían propietarios conocidos y tal, que acabaríamos expropiando las casas. Yo le dije que el Partido Socialista no va a votar la expropiación de ninguna casa, ninguna, y que se olvide de llevar a la Junta de Gobierno eso. Le dije, pues si va al Pleno, yo creo que la gente del Pleno no va a votar eso. Y si lo aprobáis en la Junta de Gobierno, lo vais a aprobar con los votos del bloque, como está pasando últimamente, que se aprueban cosas que no se pueden aprobar y luego van a traer consecuencias. Y eso fue lo que le dije. Y lo que me contestó la señora alcaldesa fue, lo puedo hacer yo por decreto.
Y le dije, pues lo hará usted por decreto. Porque en el Concello de Muros, desde que Muros es Muros, no recuerdo yo que desde el Concello se le expropiara la casa, la vivienda a nadie. Eso fue lo que pasó, así de claro. Y toda la explicación que viene con la ley del suelo, que no tiene nada que ver con problemas con un vecino, que hablamos de otra cosa distinta, esa fue su manifestación. Y el señor asesor jurídico, con todos mis respetos, para él me dijo, no te preocupes, Caridad, que ya te convenceré yo. Eso fue así. Y ahora que digas mentira. Gracias, Manolo. Señor Lago Álvarez, continúe. Vamos a ver, correndo. Como quería eu? Se está ahora mesmo facendo unha auditoría no Concello por parte do Tribunal de Contas de Galicia, do Consello de Contas de Galicia. Sí, está ainda en procedemento. Hai uns sí, aqueles. ainda non chegou o resultado. Que tempo, que anos están examinando? 22, 23 e 24. 22, 23 e 24. Sí, creo que o 21 non, que 22, 23 e 24, verdad? Sóname que sí. Vale. Ten coñecemento que o día 14 de xullo, ao mediodía ou cando foi, a Inspección de Traballo entrou nas instalacións do GES a facer unha inspección, ten conocemento. Sí, deixaron a acta. Ten razón do que a Inspección de Traballo enviaron un papel. Deixaron a acta de inspección e pediron documentación a maiores. Ainda non chegou ningunha resolución. Correndo, camiño Senesteiro, camiño do Ía, camiño do Mao, camiño de Canelas, camiño de Pontella, e outros. Rocos, San Roque, encima do centro de día. Camiño dos Outeiriños, un bache aí criminal, no camiño dos Outeiriños en Serres. A foto é dese domingo, día 27. Rúa de Descanso e Rúa do Sol. Parece casi, bueno, mellor, é igual. Rúa do Sol de noite, bien. Parque de Esteiro, Paseo do Artón, aí. Pasarela de San Francisco, ao lado da ducha. Está creando aí un furado outra vez para que outra xente volva a meter a pata. Pinar de San Francisco, árboles que están caendo, que lle poden caer a calquera encima. Camiño Nove, Praza das Picas, aí vai. Isto que está aí detrás da iglesia, fai un ano que acabou a obra e sigue eso de volta. A ver se son rumores. No, eso sigue no sitio. E isto tamén que, bueno, non... Basta. Quedou aquí. Teño un minuto ou dous. Non. Bien. Pregunto. Nos Entendo decretos... que son todos robos, non, señor Lago Álvarez? Dígame. Entendo que son todos robos. Sí, son todos robos, sí. Vale, por favor. Bien. Vamos a ver, na página 201 dos decretos do mes de maio. O seu decreto en solicitude de que un non menciona que, pero di un edificio do Artón. Si se trata, dirixíndose a aportos para recuperar a propiedade ou para amañar un problema que hai. Si se trata do edificio que ocupa a Estadio Esteirana, bueno, pois iso ben. Se trata do edificio Esteirana? Sí. Bien. Rógolle que manteña informada a corporación sobre o trámite. Aportos. Non pregunto nada. Non é a Portos. É a Costas. É a Costas. A Costas. É a Portos. Agora xa non é a Costas. Agora xa non é a Costas. A Costas. Bueno, sigue sendo Costas. Costas Costas Galicia. non ten nada. Costas Galicia. Está teniendo tanto lo que repente de turismo urbanístico, camiños Esteiro, sí, a ver, para cando sea. Na página 90, decretos do mes de maio, un portátil por importe de 2.238 euros. Onde foi para ese portátil? En que departamento están? Ese teño que revisalo. Sí, bien. Aquí había un tema importante que era que te debo gastos empedrados. Na página 94 se ordena un pago por importe de 13.007 euros empedrados. Onde se realizaron?
En que páxina? Bueno, Na páxina número 94 dos decretos de maio. Ese é unha relación de pago de facturas, verdad? Sí, debe ser, sí. Pero, sí. Creo que pouca factura onde se realizar. Non che pon, non pon. Pon. Pon empedrados, pero non di donde. Non me di donde. Imagino que serán os do casco. Sí, Pero digolle de memoria, imagino que serán os do casco. Eu vou preguntar sobre a Ponte Vella en Abelleira, sobre a clausura dun bar en Esteiro, sobre o camping a Bouga, relación de postos de traballo, relación de bens inmobles e tal, etc. Por a miña parte doume por rematar. Ten 5 minutos ainda. Non quero máis. Estou cheo de xeño. Levanta o pleno. Sí, dase para levantar. Estou cheo de xeño. Non é así, non é así, non se pode xogar tan a cara descoberta, caramba. Esperad un momento, antes de que se apague, quería decir... Pero ya se levantó el pleno. Pero antes de que se apague... Vale, pois quero lle trasladar a todo o grupo de goberno o convite da Comisión de Festas de Santa Mariña de Esteiro, a toda a corporación o convite de Festas de Santa María. No. Santa Mariña xa foi, o 18 de xullo. Perdón, o Carme. É que a comisión é a Comisión de Festas Santa Mariña, pero organiza as dúas festas. Entón, a Comisión de Festas convida a toda a corporación a festa do Carmen. Tamén chegou o convite das festas do Carme de Louro. Entón, quero trasladar ya a toda a corporación. Boas noites. Boa noite.